Alguén máis para o coloquio, porque había máis inscritos, esto dos rexistros, pois temos inscritos, despois algúns veñen, aparecen algúns novos, bueno, en fin, é a realidade que nos toca aí. Bueno, moitas gracias por estares aquí neste coloquio que facemos sempre con CREA, Asociación Galega de Directores e Directoras, e hoxe pois temos o honor de recibir en Cans, que xa estuvo o ano pasado por aquí, pero de recibila na dimensión que merece, a Julia Juaniz, que vai ser a nosa convidada. Julia é unha montadora de longa traxectoria, que montou máis de medio centenar de películas, bueno, con moitos cineastas que son historia do cine español, polo tanto ela tamén ten unha parte nesa historia e bueno, a idea é facer dentro do que son a filosofía de CREA, pois un diálogo. Tamén Julia é realizadora, Julia é videocreadora, entón ten moitas vertentes aí para falar e para explorar un pouco, bueno, esas fronteiras entre eses límites entre montaxe, dirección e ver donde están os límites, si hai, si non hai, esa, si é, esas fronteiras de hasta onde intervén o director e hasta onde o montador, si con todos é igual ou diferente, que seguro que será. E para estar con Julia, para acompañala está Paula Cons, que onte presentou con moito éxito abrindo o festival A Illa das Mentiras, o seu debut no mundo da longametraxe de ficción e tamén temos a Noemí Chantada, que Noemí é a vicepresidenta de CREA, ademais vén de acadar un premio no Festival de Málaga con Xoves de Comadres, a súa última curta, que teremos a competición tamén no Festival de Cans e, bueno, de inicio pido un aplauso para elas. Entonces, bueno, entre Paula e Noemí van guiar a conversa. Isto é unha cousa de realizadores e directoras, todo. É un orgullo dentro da filosofía de Cans ter unha mesa completa aquí de mulleres creadoras e despois, bueno, que decir, a idea é que isto se abra e que se convirta pois nun coloquio aberto onde participedes e facedes preguntas todos sin problema, que de eso se trata aquí en Cans. Gracias por vir. Bueno, vos di. Ah, solo quería decir que este coloquio, como todos os do Festival de Cans, está sendo retransmitido en streaming gracias ao apoio do Fondo de Promoción de Proxectos do Xacobeo 21, o sea que, se coñecedes a algún colega que non este aquí, podes decirlle que pode ver en streaming o coloquio. Gracias. Hola. Hola, hola, hola. Hola. Sí, no. Hola. Agora sí? Sí, vale. Vale, perfecto. Bueno, como comentaba Pato, estamos con Julia Juaniz e con Paula Cons, que son a editora e a dire de La Isla de las Mentiras, que se presentou onte aquí. E vou empezar por un lugar común, pero que serve un pouco para ir abrindo así o tema. Mozas, dicen que unha peli se escribe en tres momentos, non? No guión, na rodaxe e na sala de montaxe. Que opinades vos disto? Julia, en que... Que es verdad eso, claro que sí. Hay películas que se escriben más, o sea, por supuesto tiene que estar el guión, luego en rodaje hay directores que cambian muchas cosas porque están más abiertos a lo que les aparece o cosas que surgen, O porque en algún momento se cambia. Y luego hay unas películas que si se cambia, se hace el guion final porque se quitan muchos textos o porque se cambia o tienen ideas diferentes y se puede hacer algo nuevo. O sea, tienes que estar abierto. Y yo creo que la solución a eso es tener la cabeza abierta a lo que sea mejor para la película. Entonces, sí. Sí, además a nosotros fue clarísimo porque durante un montón de tiempo la peli empezaba de otra manera. Y el coproductor vasco y co-guionista, bueno, que me ayudó en el guion, Luis Marías, lo veía de otra manera, pero bueno, yo ahí como que pasaba. Pero Julia también. Y entonces Julia, que es ultra respetuosa, pero me llegó a hacer como casi un montaje alternativo con esa primera secuencia, me dijo, míralo, míralo, piénsalo, tal. Y se salió con la suya porque sí, se cambió, se cambió. Bueno, también un poco otras circunstancias nos llevaron a ello, pero o sea que eso es una prueba total. Yo creo que hay más margen en un documental que en una película. Las películas también hay un margen, no hay mucho, pero hay. Y de hecho, nosotras al final, en el último montaje, invertimos también órdenes que, bueno, pues supongo que la jefa de vestuario se va a cagar en toda nuestra familia, porque claro, ya hicimos el raccord a tomar por saco todo, pero vamos. La gente no se fija. O sea, esa es la seguridad. Yo estoy segura que si tú no lo dices, no se fija. Sí, en el último montaje le pegamos un revolcón tremendo a la peli, sí. ¿En qué parte del proceso llegaste tú, Julia? ¿Llegaste directamente a la sala de edición o estuviste antes en momentos de rodaje o de guion? No, en rodaje no, pero Paula me mandó el guion y hablamos del guion desde el principio, antes de rodar y eso. Luego, no, yo en rodaje no estuve. Pero durante el rodaje sí que estaba incorporada. Ah, trabajando, sí, claro. Desde el primer día, ¿eh? A mí eso me parece muy importante en las películas. Eso te iba a preguntar, ¿qué opinas sobre...? Bueno, son modelos de producción distintos, entiendo que cada uno se adapta un poco a las necesidades, pero ¿en qué momento te gusta llegar a ti a una peli y empezar a trabajar? Yo como montadora me tengo que adaptar a lo que ellos me pidan. Si la película está rodada y es cuando me llaman, la tendré que hacer así. Es igual que un documental, ¿no? Que a veces son documentales que se pueden hacer en diferentes épocas y entonces te llaman cuando ya está hecho. Pero yo creo, y teniendo una economía normal, tú tienes que estar el primer día de rodaje. O sea, el primer día no haces nada, por supuesto, es preparar o no, o el segundo, cuando tienes ese material. Es que tú puedes trabajar y ver que pasan cosas o ver unos problemas que no existen y sobre todo que vas haciendo premontajes que no son correctos al 100%, pero tú ahí ves cosas y les mandas a los directores que ven y ves si un actor, aunque en rodaje lo sepas cómo te funcionan, o puedes descubrir otras químicas. Yo creo que eso es obligación. Nunca, cuando se acaba el rodaje y tú tienes la película, no la tienes bien hecha. O sea, y hay unas secuencias que te salen mejor o no, y luego cambias y cambias de estructura. Pero sobre todo es el ver que eso va bien, que fluye, y aunque ellos y los directores, las directoras en rodaje lo ven perfectamente, el ver ese momento así yo creo que ayuda muchísimo. Sobre todo porque no estás hacer una película cronológica, rodarla, es un lujo, o sea, y eso no se lo puede permitir casi nadie. Entonces, en el momento que tú vas pasando, yo creo que es muy importante y siempre pasan cosas y yo creo que es mejor. Pero te tienes que adaptar. Y sobre todo, yo creo que sí que es vital, no era exactamente nuestro caso, pero cuando si ruedas con muy pocas localizaciones y tienes la posibilidad de volver a esa localización ya, me parece que es impepinable porque ahí te puede encender todas las alertas. Y yo creo que incluso psicológicamente para el director, como yo iba hablando con ella periódicamente, te obliga mucho aunque a mí me encantaba montar ya la secuencia en mi cabeza, te obliga mucho a montarla y saber que ya está ahí, es como que dices, bueno, y de hecho yo en alguna secuencia hice planos a mayores porque dije, no, me faltan planos en esta secuencia, no me monta, y yo siempre la pregunta, me llamaba y siempre le decía, monta, monta, o sea... Siempre. Pero que rodaba muy bien, tampoco es eso, yo ni me acordaba ya, o sea, no, tampoco, no sé, lo cuenta así, parece que falta, no. Señores, eso no es así, yo ni me acordaba. Porque, ¿cuál era más o menos vuestro flujo de trabajo? Yo montaba y le mandaba a Paula y Paula iba viendo trozos, yo conforme hago... durante el rodaje? Sí. Luego yo ya vine a Galicia y en Galicia estuvimos todo el rato juntas y fue fantástico, vamos. Nos llevamos muy bien, nos queremos mucho, por supuesto, aunque no nos veamos, y estuvo muy bien el trabajo. Desde mi parte estuvo muy bien el trabajo. Sí. O sea, yo debo decir que yo montando soy... A ver, yo soy muy activa y muy nerviosa y hago mil cosas, pero montando soy otra persona. O sea, soy la tranquilidad pura y ya puede salir una secuencia que de repente la vea fatal, que no pongo nervioso a nadie, sé que tengo que estar ahí para hacerla bien. Y entonces el trabajo nuestro fue así, teníamos de ayudante a Raúl, que es un guapetón encantador y súper majo, y entonces nos llevamos muy bien, y estamos todo el día juntos ahí montando. Sí, ahí claro, hay siempre las típicas pues teorías, ¿no? Y además como que a los directores siempre, los productores y todo el mundo nos dice, deja al montador tranquilo, déjalo tranquilo, y que vaya él montando. Y claro, dices, bueno, pues no sé. Pero... Y ella... ella me dijo, no, sentémonos juntas y tal, y no sé, sí que... No sé. Es que yo no tengo un problema. Si un director para mí quiere estar todo el día en la sala de montaje, yo no tengo ningún problema, él puede estar ahí. ¿Que no quiere venir? Pues seguimos. Yo voy a seguir trabajando y hasta si... Para mí, si está el director o la directora, lo que haces es que vas más ágil, porque estás explicándole en ese momento todo lo que nos pasa. Sí, yo estuve con garrapata todo el día, eso es verdad. Pero que si tienes directores, directoras que quieren estar ahí, a mí me da igual. O sea, yo voy a seguir trabajando con ellos igual, y si no está, es que trabajo igual. Entonces, nada, pues es que me da lo mismo, cada uno que elija y ya está. Y hay directores o directoras que te dicen voy a estar todo el rato contigo, todo el rato, y luego no vienen. O sea, que tienes esa parte que dices tu madre, ah, pues ven, y luego viene y me pongo nervioso, me voy, yo qué sé, cada caso es cada caso. Sí. Pero el nuestro en Galicia sí que estuvimos. Sí, estuvimos muy, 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 muy juntas. Sí. Hombre, eso lo bueno es que pruebas y pruebas y pruebas cosas, y te vas a casa y dices, ay, se me ocurrió... Y tanto la una como la otra, y no sé, sí que... Es que lo íbamos viendo todo Sí, el rato, entonces sí. era súper seguro, esto me gusta, esto hacemos, Sí. entonces lo hablábamos y ya está, y de Sí. hecho para eso estaba yo aquí, para trabajar. Ella o sea te que respeta, es muy respetuosa, claro, entonces de repente ella y el ayudante de montaje a mis espaldas se cargaron dos secuencias, y entonces me dice, mira, nosotros creemos que estas no hacen falta, y yo, no, pero ya, ellos sabían que me tenían que dejar mi tiempo, ¿no? Entonces dice, bueno, tú piénsatelo, lo vas sintiendo... Y dije, vale, porque necesito, ¿eh? Pero, y después sí, claro, les di la razón, tenían toda la razón. No, es que eso les pasa a muchos directores también, o sea, que ruedan, entonces esa secuencia puede ser de cosas de producción que es carísima, no sé qué, entonces no la quieren quitar y tú la ves, entonces yo esas cosas no suelo decirlo, o sea, lo he probado, en mi cabeza me puedo decir esta secuencia no hace falta y normalmente ya es así, pero lo pruebo y luego es cuando les digo, entonces sé que me van a decir que no, madre mía, esta secuencia, no sé qué, entonces te callas ahí y dejas pasar unos días y vas diciéndolo. Yo eso es la forma que mejor me ha ido, no decirle cuando, pues, o un plano mismo, yo no lo pondría, no que está bien, no sé qué, entonces el director, sí, este es muy importante, le deja su tiempo y si son listos se dan cuenta y ya está, y si no tiene razón y lo quiere, pues ya se verá. Pues se queda ahí. Sí, a ver, yo soy de la opinión de que es bastante importante separar la figura del editor del director, que muchas veces son la misma persona, y es verdad que a veces te cuesta desapegarte de una secuencia o de unos planos pues, que te ha costado mucho hacer, que pues eso, pues a nivel producción han sido muy caros o lo que sea. Creo que el editor pues es esta persona un poco que te pone los pies en la tierra y te dice qué es lo mejor para tu peli. A que es solamente visual y no cuenta, que era este caso, y claro, tú estabas enamorada de ese plano y lo habías pensado un montón y Dios mío, es que es precioso, es que es una sombra, tal, ya, bueno, pero no me cuentan nada que ya no me hayas contado. Claro, tú te quedas y dices, me cago en la leche. Pero hay que decir, por ejemplo, Paula es muy lista, ¿eh? O sea, es una persona... No, a ver, o sea, hay directores que te dicen cosas y que no, ella tiene muchísima razón en cosas. Para mí es una persona que trabajar con ella te das cuenta que sabe, porque eso como montador lo vas viendo, sí que es verdad, Paula, y que vas a llegar muy lejos, y yo lo digo, se lo he dicho siempre, claro que sí. O sea, hará un tipo de cine que va a ser especial para mí y ese sería el tuyo, pero sí, porque trabajando tú como directora yo lo veía, o sea, tú tienes un algo. Bueno, yo ahora qué digo. ¡Qué maravilla! Nada, ¡qué maravilla! No, me pongo a llorar porque otra cosa ya. O sea, que tienes directores, directoras que ves que van a avanzar por un camino Y hay otros que ves que no van a avanzar nada y Paula sí va a avanzar. Gracias, cariño. Claro que sí. Bueno, pues si quedaba alguna duda de que nos habíamos llevado bien. ¿Tienes alguna máxima, Julia, en montaje? ¿Tienes alguna norma por la que no pasas? No entiendo nada. ¿Qué norma? ¿Qué tipo? Perdón. Sí, hay algo a la hora de trabajar que para ti sea impepinable? Sí. Ah, no, hombre, a ver, yo ahí diría, yo hay películas que a veces he hecho que no las montaría, porque pienso que es malo, ya el guión malo va a ser en general esa peli, pero he necesitado comer, entonces para mí esa peli es muy importante, no. Y tengo un hijo, he tenido un hijo y he tenido que darle de comer, no. Para mí esas pelis, aunque desde guión sabía que no estaba bien y le he dicho cosas, pero necesitaba hacerla y la he hecho. O sea que, a ver, me gustaría elegir mis proyectos ahí, pero vamos, no es el caso, no. Pero no me arrepiento, y nunca hablaría mal a ese nivel. O sea, me han dado otras cosas. No. Y no tengo... A ver, si me dan siempre tres películas a elegir, elijo la que a mí me guste. Claro que sí, o el director o directora que yo quiera. Pero no son los casos muchísimas veces. No, y para comer hay que hacer cosas que no. Pero sí sé el cine que me gusta y los guiones, sí, claro. Pero no tengo ninguna máxima, no. Voy a contar una anécdota, claro. Yo, para mí, ella era otra vaca sagrada. Es como, ¿sabes? Te pones delante de Darío Grandini y te pones, entonces digo, ala, ya viene la siguiente vaca sagrada, venga. Entonces, bueno, pues bien, ya nos llevamos bien, tal, todo perfecto, súper respetuosísima conmigo, pero yo decía, bueno, ¿cuándo le voy a empezar a poder preguntar por Erizo y Carlos Saura? Entonces yo decía, bueno, voy a dejar una semanita más a ver que nos hagamos un poquito más íntimas. Entonces ya un día dije, bueno, allá voy. Bueno, y lo de montar con Erizo y Carlos Saura, bueno, y claro, me deja rota porque me dice, bueno, es como montar contigo. Y yo, bueno, vale. Pero yo le iba tirando, cuéntame cosas, pero es ultra discretísima y súper respetuosa y no había manera. Y yo, pero cuéntame cosas. Secretos profesionales. No, a ver, siempre hay secretos, ¿eh? Yo hay unos que no diré en mi vida, eso sí que sí, me mantengo y ahora me vais a preguntar cuál, pero he cometido un error. No. Pero montar con ellos, a ver, yo cuando llegué a Madrid, yo quería hacer cine desde pequeña, eso es muy divertido, y yo estudié medicina, o sea que mi vida ha ido, pero yo era cine desde pequeña, porque nací en un pueblo que solo había un cine, yo veía todas las pelis porque a mi madre le gustaba el cine y nos llevaba, me sentaba allá. Y entonces, a ver, yo soy del norte, no había para estudiar cine, unas historias de estas. Al final acabé haciendo cine, que fue difícil, pero lo conseguí. Y cuando llegaba a Madrid, me preguntaban como de directores. Yo cuando llego, así, no tengo 20 años, ¿vale? Entonces ya había vivido en Londres, pero quería hacer cine y me resultó muy difícil, pero llego. Entonces yo llego a Madrid y claro, yo sabía cosas de cine, había leído mucho, pero no sabía hacer cine. Y entonces me preguntan, ¿con quién quieres trabajar? Y yo decía, con Erice, con Saura. Y me dicen, ¡buah, qué pesados, Dios, con Erice y Saura! Y yo, ¡ay, me encantan, me encantan! Y entonces, la suerte que tuve ahí es que yo en mis comienzos, que empecé siendo auxiliar y esto, como pasé En 4 años fui montadora, pero claro, no tenía 20 años y tenía de libros y de cosas en la cabeza, tenía el cine, ¿vale? Entonces ahí pasé rápido y eso en Madrid, que era un mundo de montaje que no dejaban pasar, era complicado. Entonces, pues nada, todos decían, la van a echar de la primera peli, no la va a hacer, esas cosas que pasan en esa época, que eso está ahora mucho más abierto, eran equipos cerrados. Y cuando decía Erice y Saura, pues se me reían como diciendo, ¿esta qué va a llegar aquí un auxiliar diciendo esto? Pero, y yo misma tampoco lo pensé que pudiera ser verdad. Pero la suerte ahí que tuve es que en mis comienzos yo trabajé con Basilio Martín Patiño, que es un ser muy especial para mí era. Entonces este señor sabía de cine un montón y me tocó trabajar en una película de Madrid donde era todo archivo de pelis antiguas y este señor, sus horarios eran pues a las 5 de la tarde, a las 2 de la mañana. Entonces el montador no aguantaba más, se fue y yo que acababa de llegar a Madrid decía, pues me quedo, yo le ayudo a este señor, me cae muy bien, yo no me voy a ir, no me ha hecho nada y me pagan. Yo seguí. El montador no cogía el teléfono y todo el mundo me decía, nunca trabajarás más en cine. Y yo decía, yo este señor no me ha hecho mal, tengo que seguir. Entonces luego el montador me siguió llamando, o sea, eso es así. Y yo con este hombre aprendí muchísimo porque son Como librerías hay de libros que han leído, películas que tienen, entonces fue como lecciones de cine, que digo yo. Y luego todo lo demás vino poco a poco y ya está. Una peli de Saura que me toca al principio, pues yo estaba en Cannes y el productor me dice: ¿quieres montar una película de Saura? Y yo estaba, recordaré siempre que presentaban el Festival de Donosti en Cannes. Entonces fue muy gracioso porque digo, este está loco. Estaba comiendo jamón, me acordaré toda la vida, y cogí, me reí, me fui y le contesté. Y luego son cosas que fueron saliendo. Y entonces, pues nada, ya trabajas con ellos. Y Erice también fue otra casualidad, que fue la primera vez en el Sol del Membrillo, el montador estaba haciendo otra peli, yo ya había montado y como sabía que quería trabajar con Erice, me dijo: ¿quieres trabajar por las tardes montando, pero harías de ayudante? Y yo, sí, sí. Entonces ya vas empezando y sigues. Entonces eso es lo bueno. Y dentro de estas dificultades que nos contabas, Julia, ¿el hecho de ser mujer crees que afectó? Sí. Vamos a abrir el melón, venga. Sí. Bueno, venga. Pues sí, a ver, yo cuando estudié medicina estaba en Zaragoza, yo quería hacer cine de pequeña. Entonces allí había una escuela de foto que era muy importante, entonces a mí la fotografía, todo el cine me parecía lo más. Entonces, claro, me empecé a apuntar en la escuela esta de fotografía que se llamaba Canon La Spectrum, que es una de las escuelas de fotografía mejor de España, para mí la mantendré siempre. Entonces esta me abrió otros ojos a exposiciones que traían buenísimas de Dorothea Lange, de cosas que no había visto tanto, ¿no? Entonces todo eso me gustaba mucho y empecé en cámara. Entonces yo conforme iba dejando medicina me iba a fotografía, todo esto. Y entonces fue muy, muy gracioso porque, claro, yo me fui a Londres para dejar de estudiar medicina porque en mi casa era que acabara y luego lo que quisiera y sabías que no, yo ahí seguía. Entonces me fui a Londres a aprender inglés, que no sabía nada, había estudiado francés, y entonces fue muy gracioso porque desde ahí conseguí ir de meritorio en una peli. La primera que me sale, eso sí que voy a contar y luego ya voy a lo otro. La primera que me sale es Javier Aguirre, eso sí quiero contar. Javier Aguirre iba a hacer una peli en Donosti y entonces yo dije, o entro en una peli de alguna manera o nunca haré cine, y ahí él tenía unos años. Entonces fui a Donosti y el productor me dijo que no. Y entonces estaba, el productor era un machista fatal, yo mirándole a los ojos diciéndole, no como, no bebo, no hago nada, solo miro, déjame estar. Bueno, pues que no. Y entonces apareció Javier Aguirre y me vio. Y entonces le dijo, no, que no la podemos llevar y tal. Y Javier Aguirre me miró así y le dije, de verdad, por favor, déjame que esté ahí, solo que vea cómo hacéis y tal. Y entonces Javier Aguirre tuvo una frase que fue muy bonita que me dijo, joder, por pesada, tozuda. Él vivía con Esperanza Roy y me dijo, eres igual que Esperanza Roy, dos, una no puedo, pero dos. Y dice, bueno, que tienes que venir. Pero ahí fue muy divertido también porque yo lo que hice es que no comí un bocadillo en toda la película, no tenía dinero porque acababa de volver de Londres, no pedía en mi casa, no comí, no iba, no me llevaba ningún coche y aparecían los rodajes, no me lo preguntéis cómo lo hacía, pero si me levantaba 3 horas antes lo hacía. Y estuve en esa peli y entonces estuve de meritorio de dirección. Y entonces un día Javier Aguirre me preguntó, ¿qué tal Julia? Porque normalmente no me hablaba, no le veía, ¿no? Y entonces, bien, bien, ¿y te gusta? Y yo, sí, no veo mucho, pero estoy muy contenta. Y entonces me dijo, pues Julia, como ya se acaban los exteriores, o sea que él lo había pensado, me dijo, en Estados Unidos hay una persona que lleva el guión al director y ahora ya no te van a necesitar, si quieres, les digo. Y nada, entonces les dijo, y yo le llevaba el guión y se me olvidaba alguna vez en algún sitio, y entonces hice eso. Bueno, de ahí me salió otra peli que hice de cámara, y yo dije, jo, como soy muy de fotografía, había hecho muchos cursos, ya sabía cosas, me apunté en cámara, me parecía un mundo que me interesaba dentro del cine, aunque aún no sabía qué quería hacer. Y ahí fue terrible, fue la España profunda que digo yo del cine, machismo a todos los niveles, rodábamos en Bilbao, me mandaban el trípode grande por el malecón de noche lloviendo, y yo era muy delgada en esa época y entonces fue terrible. Yo decía, muero, y dije, por mis cojones que lo llevo, ¿vale? Muero, pero que lo llevo. Y en, ojo, se está grabando, perdón. Ay. Bueno, entonces, nada, joder, estoy contando todo esto, se está grabando. Bueno, no, creo que no lo había contado nunca públicamente, todo el mundo sabe qué peli puede ser. Bueno, da igual. El caso que lo hice, pero en Bilbao se estaba rodando otra peli a la vez, Y necesitaban a alguien para montaje y a mí montaje, yo sabía mucho de cine ruso y me encantaba, me privaba y lloraba todas las noches en esta peli. O sea, yo llegaba a dormir y todas las noches lloraba y decía, pero ¿por qué tiene que ser la vida? Yo ya venía de Londres, no había sentido nada como mujer, o sea, que me trataran mal en sitios, me había tocado hacer muchas cosas, pero no eso. Y entonces ahí no entendí. Y dije, va, pues les dije a los de la otra peli, ¿puedo ir de meritorio ahí? Me dijeron que sí y empecé. Entonces sí que te pasan cosas. A ver, este es un caso que, bueno, creo que es la primera vez que lo cuento, pero que da igual. Y luego como mujer sí ves cosas y sientes cosas, o sea, y la gente que diga que no, hoy en día creo que es diferente y te puede pasar también, por supuesto, ¿eh? Pero en esa época había muchas cosas y soterradas. Yo he jugado a hacerme la tonta que no me enteraba y no me dejaba pasar, o sea, no. O sea, y si he seguido en cine es por ser luchadora, o sea, eso lo tengo clarísimo, aunque me parezca que no. Bueno, vale. Pero ese trabajo sí, y sí que se ha vivido muchas cosas dentro del cine. No me ha pasado nada gravísimo, o sea, eso también lo mantengo. A mí nadie me ha intentado hacer nada y eso sí que no. Pero sí que había cosas ahí, no sé, yo fui a hacer una peli a México y eran todo hombres, y entonces yo ahí ya sabía montar, sabía muchísimo. Cuando llego a México, entonces te hacían reuniones para todo, y éramos como 12 hombres y yo. Entonces yo me di cuenta que si decía la idea buena y rápida, porque yo quería ir a trabajar otra vez, que tenía que ir a trabajar, no estarme 3 horas dándole vuelta a lo mismo, entonces en cuanto que lo decía era no, y entonces no me dejaban. Y entonces fue muy gracioso porque me esperaba al final y lo que hacías es, cuando habían dicho todo de 3 horas ahí, yo decía, yo creo que esto no funciona, pero si lo hiciéramos así de repente, igual esto se puede tal, tal, tal. Y entonces, nada, pues había uno que decía, pues es verdad, se puede hacer así, está bien. Entonces decía, ah, igual no funciona, pero no tiene mala idea. Y entonces era como que se hacía, ¿sabes? Entonces jugar a esos juegos, que es triste, pero sí. Y ya últimamente no. Pero vamos, no me ha pasado nada a ese nivel, pero sí que hay cosas y siempre hay gente de todo tipo, ¿eh? Y el cine de ahora irá cambiando, pero siempre pasará y se tiene que avanzar. Pero eso es la gente joven de ahora, hasta los chicos son diferentes. Es que antes tú llegabas y ya te miraban así, y tú te estás dando cuenta de eso, lo que pasa es que intentas no pensarlo. O sea, yo no seré de las que más me voy a quejar de eso, no ha pasado nada. Pero yo creo que le tienes que dar la vuelta y seguir. Eso es. Pero como, sí. Y también pienso que si eres mujer y tienes una edad, que es mi caso ahora, te van dejando fuera del cine. Eso no lo sé explicar muy bien, pero sí lo siento. Sí, sí. Creo que España es un país que no aprovecha, por ejemplo, eso los americanos lo hacen muy bien, a la gente mayor. O sea, eso, por ejemplo, que yo esté hoy aquí me parece muy importante, aunque no cuente nada importante, ¿eh? Que se podría hablar de muchas cosas, pero eso no se hace y eso me parece muy triste. Los americanos eso aprovechan a esa gente que sabe de cosas por todos los lados y eso en España me parece muy triste. O sea, te van como... Yo, por ejemplo, la otra crisis noté muchísimo cuando había trabajado siempre bien, y ahora me voy salvando, ¿sabes? Pero es algo que dices, no es normal. O sea, no es normal. Estoy súper de acuerdo con lo que dices. Bueno, hablamos de montaje. No, pero bueno, esta última parte sí que creo es una reivindicación que se hace mucho desde el mundo de la actuación, que es verdad que las mujeres actrices a partir de cierta edad tienen muchas más dificultades para trabajar, pero no es solo, o sea, quiero decir, es, en casi todos los ámbitos del cine es cierto que a partir de cierta edad es como, si eres muy joven eres demasiado joven y si eres muy mayor eres demasiado mayor y entonces te quedan unos años ahí en el medio en el que parece que te lo tienes que comer todo, y si para comértelo todo eres demasiado peleona, pues porque eres demasiado peleona, y chica, pues no se nos pone tampoco... Y tienes mal carácter si dices las cosas. De mí sé que se dice que tengo mal carácter y yo no me he enfadado el montaje en la vida con nadie. Mentira, mentira. Lo que pasa es que sí digo lo que pienso y ya está, y no tengo mal carácter ni suelo contestar mal a nadie. O sea, soy muy tranquila en esa parte, pero yo sé que de mí se dicen, buah. No, pero para mí era vital que ella tuviera toda la experiencia, porque yo me sentía muy ópera prima de Dios, entonces a mí me daba tal tranquilidad saber que estaba con una mujer con otra experiencia y con ese recorrido. Entonces, claro, yo decía, me va a hacer sentir tranquila, me va a arropar, es que lo sé. Y además es importante porque al final es tu película. Entonces, a lo mejor no tienes tantas cosas interesantes en la cabeza, pero ya metidos en ya en montaje, déjala salir ya tal cual la tienes en la cabeza. Es decir, ya no tiene sentido. Entonces es maravilloso cuando te hacen sentir cómoda porque tú fluyes y lo sacas. Después, por lo menos esa primera intentona de sacar todo lo que tienes dentro, después ya te retraerás. Y ella sí que tenía mucho eso. Hay una secuencia en concreto que ya tenía un montaje totalmente distinto, como mucho más corto, y yo le decía, no, es que yo quiero esta mirada, es que quiero, o sea, totalmente diferente. Y ella dijo, ah, vale, vale, ah, pues no la había visto así, ostras, claro, estoy viendo matices que no había visto, o sea, ella me dejaba fluir. Después hicimos este viaje, y volvimos aquí, ¿eh? Pero se volvió de otro modo. Entonces era, a mí me hacía sentir muchísimo eso, y para mí era importantísimo. Y después también ver ese tipo de cine que ella había hecho, porque yo sabía que tenía ahí una aliada en intentar llevar la peli para donde yo quería llevarla, aunque después tuvimos muchas idas y venidas, pero yo ahí me... Quiero decir, nosotras después entraron los productores, como siempre, que parece como una película mala americana, pero y ellos van como por un lado y ella y yo, no es que fuéramos por otro, porque no era así, pero yo me sentía como muy arropada, y si yo tomaba también decisiones drásticas, ella iba conmigo. Intentaba que quedara de la mejor manera posible, pero para mí era vital, o sea, vital. No, no me apetecía nada ponerme con una... O sea, para persona más o menos joven y tal, ya estaba yo. O sea, yo necesitaba otra sensación, totalmente. Sí, qué importante, ¿no? Sentirte arropada, sentir que alguien te agarra de la mano y te dice... Ve, y saltas con red, saltas con red, porque dice, bueno, yo voy a soltar aquí la chorrada, padre. Ya ella me va a decir, no, hombre, Paula, eso no. Entonces, claro, oye, Julia, ¿y si intentamos qué tal y qué cual? Pues no, mujer, no. Oh, es sí, que para mí cuando trabajas, o sea, por supuesto que a mí me hace gracia porque son montadores o montadoras que dicen, ah, no, yo lo que diga el director, y yo digo, no, a ver, aquí hay que trabajar para una peli. Yo no trabajo ni para el productor ni para el director, trabajo para una peli. Por supuesto que ahí está dirección y producción, pero si tú ves algo de la peli que es diferente, es que lo tienes que decir, o sea, es una lucha de lo que tú crees. Para eso ellos mandan y te van a decir que no, y no se va a hacer, pero si tú lo has pensado, lo ves y es mejor para la peli. O sea, yo cuando dicen, no, me digo, no, yo una película, o sea, intento ver lo mejor de esa película y que quede lo mejor. Para eso están ellos, para decirte sí o no luego, y ya está. Pero no, sí. Aparte lo agradeces muchísimo. A mí me encanta trabajar en equipo, me encanta. Es eso, ya estás dirigiendo una peli, ya tu ego está más que sobradamente alimentado, entonces yo estaba como continuamente siempre, pero ¿tú qué opinas, Julia? ¿Pero tú qué opinas? Porque para mí era importantísimo. Y además, ahora, si tuviéramos esta conversación hace un año sería diferente, pero ahora miro hacia atrás y en muchas cosas tenía razón. Ella fue la primera que creyó en la peli, infinitamente más que yo. Y yo, hubo momentos que no, que al final pierdes la fe, y ella siempre me lo dijo, y siempre me dijo un poco lo que está pasando con la peli. Y ella tenía razón, no tenía razón. Pero bueno, eso es normal, como directora llega un momento y si te están diciendo cosas, tú ahí, no sé, te queman un poco, tu cabeza va a otro nivel, yo le entiendo, ella se juega muchísimo con esta película, para ti es tu futuro en una presentación en cosas. Mi futuro es muy importante, estar en una peli que esté bien, por supuesto, pero es diferente y a ti los productores te hablan de otra manera igual diferente y yo creo que eso es lo... Por eso tú dudas en momentos, tienes que dudar como persona, porque la quieres hacer muy bien, igual que yo, y yo para eso estoy más tranquila en ese momento. Y yo sí confié en la peli y confié desde el guión, Paula. El guión me pareció que era un guión que estaba muy bien y que era importante hacer este tipo de películas, o sea que sí. Por curiosidad, ¿cuánto duró el proceso de montaje? ¿Cuánto tiempo estuvisteis en sala? Es que tuvo como, o sea, la primera fase igual puede ser entre pitos y flautas 10 semanas, yo creo que pudo ser. Ah, sí, es verdad, sí. Después se vino unos 3 o 4 días. Y después yo fui a Madrid. Madrid fue una vez solo. Sí. No, 2 veces. Bueno, una vez o así. Fue una vez, estuvimos un día y medio y otra vez estuvimos 2 días. Sí, para ya la versión definitiva. O sea, con ajustes ya sí. Muy... Sí. Vale, o sea, pero dejando tiempo, o sea, 11 semanas. Sí, pero bueno, al final. Sí, lo que pasa es que sí que es verdad que a veces hay cosas que yo en eso sí que decía, bueno, esto son frases hechas y como que a veces no haces caso, esto de deja la peli descansar, aléjate de ella, no sé qué, hay que pensarla entre todos, eso es verdad. Sí, eso está muy bien. Y en este caso trabajamos todo muy seguido y ahí nos faltaría los días que luego estuvimos. Tú lo dijiste mucho. Eso. Y yo lo dije, no nos ha dado tiempo, o sea, la vimos, la veíamos muchísimo, pero la vimos, hicimos unos cambios, la volvimos a ver y sabíamos que queríamos hacer otras cosas un poquito, que eso es lo que ahí paramos y luego fueron los 4 días. Sí. Pero esas, yo creo que es que en lo que me está pasando en el cine ahora, no todas las películas, y las grandes o no grandes, es, a mí me pasa, ¿no? Ahora que hago una, que han rodado confinamiento 3 semanas, sé que es así por unas circunstancias y las acepto, pero tengo unas fechas, aunque esté aquí hoy y trabajo 1000 horas, pero tengo una fecha para entregar y eso, entonces para mí son pelis que igual, claro, tú la haces y dices voy a llegar, y esta yo dije yo voy a llegar, no sé cómo, pero voy a llegar. Pero esta peli no es fácil, entonces la que estoy haciendo, y sabes que voy a necesitar igual más. Entonces, ¿cómo lo haces? Pues metiendo 1000 horas. Y yo creo que necesitas, por eso para mí venir aquí me viene muy bien, porque el domingo llegaré a la tarde, me veré la peli, que la tengo justo pegada toda, y entonces a partir de ahí otra vez vuelvo. Pero era como un descanso porque he estado muchas horas. Entonces necesitas... Y hoy en día lo que está pasando es que se dice 3 semanas, 6 semanas, no hay dinero. Hijo, montaje no es así, de verdad. La parte creativa, a ver, pueden ser pelis por guión muy bien hechas y que va a ser así, se puede cumplir. Pero a mí cuando ponen esas fechas y no te vas a salir 10 semanas, 5, y dices, ay madre, qué miedo me da esto, ¿sabes? Y ya no es cuestión de dinero o no dinero, que sí es el dinero lo que manda al final. Pero que es que hay que tener otro cuidado. Y ella tiene una cosa que está muy bien, claro, yo soy muy fuguillas y ella me paraba mucho y a mí eso me ayudó mucho. Ella cada muy poco quiere ver la peli. Y yo decía, no. Y me hacía pararme porque, claro, efectivamente, si es que tú una secuencia te puede quedar fenomenal, pero si no fluye en el medio, que, o sea, por Dios. Ya, pero... Y ella es muy de, la vemos, nos sentamos, la vemos. O sea, ya la ves mucho en montaje y después hacía el momento ritual de nos vamos a sentar, fenomenal, en las mejores condiciones posibles y la vamos a ver. Pero eso ya es cuando ya estás ahí con la peli. Yo sabía que no teníamos tanto tiempo, yo tenía que ver porque si quitas una secuencia te cambias, ¿sabes? Estábamos pegando, no desde el principio. Bueno, yo me hago mis pases cuando voy pegando trozos, sí. Y normalmente veo sin el director. Ve mucho, ella la ve mucho, la ve más que yo. Sí. Ella la ve mucho. Sí. Y eso me admiraba, porque decía, joder, no la odias ya mucho. Sí. Pero y me obligaba mucho a párate y la vemos. Y es verdad que siempre que la ves te das cuenta de un montón de cosas. Sí. Vale, y bueno, para terminar en otro lugar común y dar paso a preguntas si la gente quiere comentar algo. Es un festival en el que se pasan muchos cortos. Consejillos para la gente que está arrancando con sus primeros cortos, para... Paula, tú no, yo, vale. Ah, bueno, yo consejos, a ver, no, ¿qué diría? ¿Te gusta el cine? Tienes que hacer cine. ¿Cómo? No sé. Yo creo que es más fácil que antes, pero porque cámara se tiene, pero eso no significa que lo vas a hacer. O sea, cualquiera que tenga una cámara para mí no puede hacer cine ni es válido para el cine. Sí se lo puede creer, pero no es así. Para mí es escuchar a la gente que sabe, es ver cine, escuchar a la gente que sabe y aprender qué se puede hacer, que la gente que te quiera enseñar, cuidado, que hay gente que no quiere enseñar, y hacer cosas y aprender, y leer libros de cine, que yo aprendí muchísimo leyendo, debo decir. Ahí se aprende muchísimo, también no solo viendo cine, es hacer, escuchar a la gente y tener ese diálogo. Y para mí sería, pues si eres muy joven, hacer un grupo. Hoy en día hay escuelas, sales de la escuela, hacer un grupo e ir haciendo cosas y meterte, y sobre todo hacer el cine que tú crees, si eres director o directora, el que tú quieres hacer. No dejarte porque te digan tienes que hacer comedia, Tú haz lo que tú quieras, luego ya irás viendo. Y si tienes que hacer como directora un guión malo para llegar a otra cosa, pues bueno, igual lo tienes que hacer. La vida da muchas vueltas. Y no pensar en ir a Estados Unidos, que es lo que pasa a los 20. Ya llegarás igual, no sé. Pero en España se puede hacer buen cine. O igual en Dinamarca, no tienes que ir a Estados Unidos. Bueno, y por lo que nos has contado, en tu caso, trabajo, trabajo y trabajo. O sea, quiero decir, te veo súper curranta, te veo como muy... A ver, soy curranta por necesidad, ¿vale? Bueno, yo he producido pelis también y cosas, y también me han embargado mi casa y he tenido que pagarla 2 veces, 3 veces. Ahora no tengo deuda, debo decir, pero hace poco acabé, pensaba que me quitaban la casa. Entonces soy curranta, sí, yo tengo que trabajar para vivir. Esa es mi suerte y mi desgracia. Entonces luego hago mi parte artística en estas crisis que no tengo ningún trabajo, siempre me reinvento y ahí vendo una foto de vez en cuando y eso me da una alegría terrible y ya está. A ver, no sé, hay gente que vive del cine muy bien, montadores se han dedicado a montadores y ya está. Y yo me he metido en muchas historias y el cine es mi vida, no sé hacer otra cosa, no sé ni ir a la compra, ¿vale? Os reís, pero casi es verdad, o sea, si tengo que comprar, compro. El cine es mi vida, vivo para el cine y pienso en cine. Sí, entonces, yo qué sé, no sé hacer otra cosa. Entonces, sí, confinamiento, pues me escribí un guión de un corto, que ya he pedido ayuda y que no me van a dar. Sé que no me van a dar, he pedido en Donosti, he pedido en el ICA, no me van a dar, da igual. Lo haré, no sé cuándo, no me corre prisa, son dos mujeres ahí hablando, lo rodaré en mi casa, ya está, ¿qué más da? No lo mandaré a los festivales porque luego no muevo nada, yo qué sé, pero da igual, yo me he sentido bien y ya está. Pero trabajo porque tengo que trabajar, a ver, cuidado. El cine y cualquier trabajo estoy encantada de hacerlo, ¿eh? En la peli de ahora estoy feliz porque hacía mucho que no montaba todo el confinamiento, pero mi realidad económica es esa y lo digo y lo mantengo, soy de esos del cine arruinados que vuelven y vuelven y vuelven y que a veces no tienes pa pagar ni pa comer, no me importa, es mi vida, soy feliz así, qué más da. No sé si os apetece preguntar o comentar alguna cosa. Bueno, creo que eso, que lo chulo es que participemos. ¿Nos podrías contar cuál fue tu transición del cine analógico al digital? Porque viviste las dos etapas, ¿no? Sí. Ah, sí. Y cómo ha cambiado también el proceso desde el punto de vista del montaje. ¿El proceso de? Desde el punto de vista del montaje. Ah, vale. Sí, yo empecé el moviola. O sea, yo tenía la suerte de que empezaba algo, aprendía y me cambiaban las cosas, ¿vale? Entonces era como un tiempo, ya me sentía muy bien que eso sabía hacer y te lo cambian. Con lo de digital fue muy gracioso porque un productor que yo conozco, que he vivido con él, entonces estuvo en Cannes y vio el Avid, una presentación que para eso él tiene la cabeza muy abierta siempre, y me dijo, hay un método digital que esto te va a encantar, es una maravilla. Y yo nada, enseguida empecé a mirar, me fui a Francia, hice un curso que venía una inglesa un fin de semana, pagué un pastón, me enseñaron y yo volví fascinada e intentaba que entrara en España, ¿vale? Que ya había uno, hacer pelis y nadie quería. Entonces, la siguiente que hago habían pasado, esto me parece que fue, no sé, no me acuerdo, en el... Bueno, es una de Saura, la de Pajarico, creo, la primera que hago, pero ya habían pasado ahí como 3 años desde que yo había hecho un curso, o sea, ya no sabía nada. Y entonces el proceso del analógico a digital, a ver, yo soy muy de que me gusta todos los cambios cuando son buenos y los aprovecho. No soy la técnica mejor de ordenadores ni quiero aprender, ¿vale? No es para mí eso. Pero siempre tengo ayudantes muy buenos y entonces eso lo hago bien. Para mí estuvo bien en el cambio porque yo me quedé con una fórmula del analógico, era que como tenías que montar y cortabas y tenías que pensar muchísimo las cosas antes, entonces yo seguí trabajando así, es verme muy bien y pensar esa secuencia, si tengo 2 formas para montarla, 3 o 1. Y entonces antes de empezar, como se hace hoy en día, que traigo esto, pongo esto, yo no hago eso, yo sigo pensando la secuencia, la tengo en la cabeza y luego probaré las 2 cosas o lo que sea. Entonces, bueno, no me resultó el cambio y tengo esa parte que a mí me parece buena y que me sirve del analógico, si no hubiera sido de las de llevar corriendo los planos y vas viendo, ¿no? Y también tengo otra cosa de analógico, son hacer los cortes. Yo veo un corte y sé dónde lo tengo que hacer y no tengo que volver atrás para ver cómo me ha quedado el corte. O sea, ya como voy viendo las cosas muchas veces, si uno no tengo perfecto, cambiaré, pero en un primer momento yo hago el corte y no lo miro. O sea, porque eso lo has, no sé, o igual es un instinto, lo haces. No, No veo diferencia, entonces es mucho más cómodo. Luego lo que me pasó también, que al montar la imagen en el analógico, el montador o la montadora hacía el sonido. Entonces ahí también aprendías mucho, todo ese camino recorrido te sirve para después, pero claro, hoy en día en digital es que es mucho más cómodo en todo, o sea, no solo por pistas de sonido que puedes trabajar más, que también es que es mucho más cómodo, entonces ¿por qué vas a volver atrás? Y ya está. El cambio a mí no me costó mucho, no. Y yo además trabajé en Avid, he trabajado en Final Cut y en estos, pero para mí el mejor es el Avid y es el que sigo manteniendo en pelis gordas que hago yo, siempre es Avid. O sea, los otros sé, pero me ha tocado hacer cosas, hago, pero no controlo. Lo que pasa que en qué trabajes me da igual, si lo que haces está bien, tampoco... Y el cambio no me costó mucho, no. Y yo fui muy pro... En cuanto que pasé, no volví a analógico, ¿eh? Y eso de que te dicen tocar la película y tal y cual, bueno, pues yo ya tengo película en mi casa, que pinto películas y ya está, no pasa nada. Pero es mucho más cómodo en todo, en la manera de trabajar, en probar, en guardar. Yo creo que hay que avanzar y la técnica avanza y hay que aprovecharla. Sea montaje, sea cámara, sea... no sé. ¿Alguna cuestión más? Aprovechad. Bueno, Julia, soy súper fan. Claro, no sabía todas estas historias, estoy aquí como ¡fua! ¡Qué maravilla! Y no te arrepientas, esa honestidad es gloria, ¿eh? Sí. Yo te quería preguntar, bueno, un montón de cosas, ya te las preguntaré en otro momento, pero cuando hablas del corte, de que es algo que, claro, bueno, o sea, tenía que ser tremendo. O sea, el corte una vez y nada más. Sí, bueno, podías cortar muchas veces Ya, lo que pasa que ahí influía que a mí las primeras pelis me tocaron baratas, claro, entonces si fuera una peli cara o un montador importante, lo que les dejaban es que hacían los cortes y luego volvían a hacer el copión de esa toma, lo cambiaban y quedaba perfecto, pero claro, yo eran las primeras que hacía, no podía pedir eso porque sabía que no había dinero y lo tenías que hacer bien, entonces es algo mentalmente lo trabajas mucho. Y luego yo creo a veces tener intuición, ¿eh? No lo sé, yo eso me lo he preguntado muchas veces porque la gente cuando habla del corte, yo veo cortes y digo, ¿cómo hacen eso tan mal si es aquí? ¿Sabes? Lo ves. Entonces eso, otra gente te dice que eso es una valía que tienes, no lo sé, yo no sé cómo aprendí esa parte, ¿vale? Julia, ¿tú te acuerdas que a veces viendo nosotras el montaje y estábamos las dos como con la mano así y era montaje y hacíamos las dos, pero a la vez, paca? Ya está, sí. Pero un montón de veces, porque yo soy súper ruidosa en todo y yo siempre hacía paca, y las dos a la vez, decíamos, es ahí, sí, ni aquí ni aquí, o sea, pero eso así de nos pasó, ¿eh? Bueno. Es que es como que lo nota, ta, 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 fuera. Pero total, ¿eh? Sí. Pregunta, a ver. Sí, no, por eso, ¿no? Que yo no tengo ni idea, entonces cuando... Luego, otra cosa, perdona, otra cosa para mí en las escuelas, yo lo que veo, a ver, no sé cómo funcionan, no es cuestión de hablar nada así, pero yo de gente que me ha tocado, o sea, me doy cuenta, la parte técnica del cine, o sea, la creativa no la puedes enseñar, ¿vale? Así tan fácil, porque eso lo vives, lo vas... Tu vida misma te llevará, pero la parte técnica en las escuelas se puede enseñar facilísimo. Yo digo, es que le puedes ahorrar a alguien que empieza montaje para cortes, la parte técnica, ¿por qué corto aquí o aquí? No en todo, no se puede explicar, pero hay muchas cosas como base que sí, y llegan y no saben eso, y eso me da tristeza. Digo, si eso son 4 lecciones y te ha ahorrado 4 años de tu vida, que a mí no me pasó, no sé cómo lo aprendí y ya está. O sea, porque a mí me ha tocado como montadora. Por ejemplo, yo, y ya te dejo preguntar, pero, Saura, yo le ponía, a ver, si hay 3 tomas, es muy fácil elegir cuál te parece en general la buena, pero como yo tengo un actor o una actriz y dice la misma frase, que es la que me interesa a mí, las 3 muy bien, lo que hago es ponerme las seguidas. Entonces eso es algo que yo hacía, pero que no había visto, que no sabía. Entonces cuando Saura me dijo, esto Julia, ¿dónde lo has visto? Y yo, eso hace 1000 años, no es ahora. Y le quedo mirando y digo, no tengo ni idea. Y digo, no sé, yo lo hago así. Y entonces era muy gracioso porque son cosas que luego habla la gente como que ha inventado no sé qué, y es tu instinto el que te lleva a hacerlo bien, para mí, donde descubres muchas cosas. Entonces si eso tú a gente joven se lo enseñas rápido, es muy fácil. Y esa parte sí se puede enseñar. ¿Eh? 4 lecciones son. ¿Cómo? ¿Qué cuatro lecciones son? ¿Qué cuatro lecciones crees que...? Sí, no... Pero ¿cuáles son? Por ejemplo, si tienes tres tomas, las pones seguidas, o cuatro. Hombre, pues como estás viendo lo que tienes antes y lo que estás viendo, si notas un matiz a veces y cuál es la buena. Luego ahí a veces la estás montando y si por raccord tienes un problema muy gordo, igual vuelves a la otra. Pero normalmente no tienes que tener... Pero al verlas así, sí ves las expresiones, la cámara, pero justo el trozo que tú quieres. Nunca ¿Eh? Que con el raccord no te arrugas nunca, nunca me puso un problema. Ella decía, déjame un momento, porque es muy bonito verla montar, porque a veces dice, déjame, porque ella encaja las cositas, eso es como precioso. Entonces decía, déjame un momento. Entonces, ah, vale, está yendo para aquí, entonces le corto aquí y tal. Entonces, eso es precioso, claro. Cuando intenta encajar los movimientos, pero el raccord, ella nunca te va a poner un problema. Dice, ya me inventaré yo algo, yo ya me inventaré algo, tú tranquila. Siempre. Sí. Pero eso es cuando llega un director que sería más como joven y que te dice, quítale un fotograma. No le voy a decir nada, ¿qué le voy a decir? Un fotograma y tengo 6 actores, déjame que mire 6. Que tú estás mirando el lado derecho solo, pero yo tengo 6 y voy a mirar a 6, déjame a ver qué veo. Entonces, esas cosas. ¿Y qué otra lección nos puedes decir? A ver, cosas interesantes. Públicamente. Claro. Pues bueno, yo diría, ya te doy una, ¿vale? Si es así, pero eso me tendrías que pagar, Nerea. Nerea, ¿qué más quieres que te dé? No, pero nena. A ver, ¿Eh? Nerea, una que falla muchísimo la gente que monta es cuando los actores andan. Los actores andan en plano general, pero también en plano medio y plano corto. Y eso no lo miran. Esa es una lección básica. O sea, yo en plano corto tengo que saber qué pie está poniendo ese actor y seguir el juego de los pasos y el tiempo los pasos. O sea, eso es obligación. Que voy a tener un actor que entra y está en la izquierda, en la derecha... No puedes hacer eso. Eso en las películas, cuando haces eso que está así, son pesos para mí dentro de la película que tú lo sientes. O sea, para mí un corte mal hecho... A ver, puedes tener un problema y que no esté perfecto, y esas cosas pasan y no pasa tanto. Yo que si no tienes raccord y no pasa nada. Tú engañas al espectador para que eso te funcione. Pero lo que pasa con esas cosas es en las películas que están, para mí no están bien, es que te pesan. Hay cosas que sientes sin darte cuenta y ese es el problema. Pasa que dicho así, me dices de asesinatos y da igual lo que hagas. Que la acción es lo más fácil de montar, con que te den muchos planos, que si la rueda, el coche, yo qué sé, el volante, la cara, el ojo, no sé. Mucho consentir, ¿no? Sí. Porque yo no sé, entonces cuando veo lo que hago es sentir porque es la única herramienta que tengo. Claro, pero si tú ahí estás sintiendo con un actor muchísimo y tú el corte lo haces, que pasa algo, que a ti te pasa algo cuando lo ves, sí. Eso ya te está sacando sin darte cuenta. Entonces un corte mal hecho, no, pero si tú tienes ahí mil cosas, para mí sí es importante. Claro, y yo te quería preguntar en los documentales, por ejemplo, que has montado muchos, que a mí es muy difícil, ¿no? Porque no tienes secuencias construidas, que muchas veces tienes que grabar corriendo, que... ¿Sabes qué premisas sigues tú a la hora de enfrentarte a un momento determinado y tienes planos y el cámara que estaba aquí y entonces hace esto y luego hace esto y no sé qué? Es decir, ¿cómo haces, o sea, qué premisas sigues tú para que eso se construya, entiendas lo que está pasando, sientas lo que estás pasando y encuentres un protagonista, ¿no? Pues para mí, o sea, siempre dependerá el documental si tú tienes un guión o no hay guión. Si no hay guión, no hay una base amplia para todo el mundo, para que siempre hay una idea de lo que quieres contar. Entonces, si no tienes un guión, tienes que hacerte bloques de secuencias por lo que están pasando e ir conociendo el material que tienes. Y si tú tienes una secuencia que están en el mar y otra en tierra, haces bloques. Hombre, normalmente estás haciendo un documental que sabes que quieres que pase o que quieres que vaya, no, tienes una idea siempre. Entonces tú te haces esos bloques para saber qué estás consiguiendo, cómo te funcionan las cosas. Y teniendo esos bloques, pues vas encajando esos bloques y no tienes un guión muy definido. Si hay una trayectoria tendrás que seguir, que primero este personaje fue a Barcelona, luego va a París, pues aunque tengas bloques los vas a hacer el recorrido, no sé las historias, y con esos bloques jugar y luego sacar de esos bloques lo mejor, lo que sea malo es tirar. O sea, yo soy partidaria, por ejemplo, que si la cámara está muy mal y no te está A ver si es justo cuando muere el personaje o algo que estás contando, lo más importante lo dejarás. Pero si está mal esa cámara, quítate porque tienes otro material, no hagas cosas que estén mal hoy en día, que la imagen tiene que estar bien. Lo mismo que si el sonido está mal grabado, para mí es muy importante que si no es tan importante, que no pongas que esté mal grabado. No puedes ir al cine y que no entiendes algo, aunque luego se pueda doblar, pero si es un documental es más difícil. Entonces esas cosas que están mal hay que quitar, porque hoy en día el cine es perfecto en muchas cosas, te guste o no, entonces no puedes hacer cosas. A ver, otra cosa que sea un documental que se ha rodado diferente, o sea, esto es una premisa muy general. Y para mí es hacer bloques, y de esos bloques tú vas viendo qué personajes tienes. Si tienes 6 personajes, tú ves ahí ya por rodaje y al hacer el bloque cuál es el importante, cuál es el que te está transmitiendo cosas que de esos 6 te han parecido un rodaje estupendos, pero siempre hay uno igual queda más flojo, le va retirando, si lo puedes hacer, es que no sé. Y luego también me pasa que cuando tienes un documental y hay tantas cosas, aunque elijas, sí hay momentos que a mí, sobre todo con el texto, hay ciertas cosas que me parecen muy importantes y luego cuando lo veo no funciona, o pasa algo que no sientes lo que tenías que sentir y me pasa que a veces me pierdo, que estoy como perdida, porque ¿qué es lo que está fallando? Se me hace muy difícil saber por qué falla algo. Bueno, eso es muy difícil sin algo aquí viendo, claro. Pero para mí, en un tipo de documental que hay muchas horas, lo que tienes que hacer es una base de, pues, tener 3 horas. 3 horas buenas y a partir de ahí vas quitando. Qué interesante. Y vas cambiando, o sea, eso tú tienes que hacer un bloque que no lo puedes dejar en hora y media. A ver, la ciencia, el genio, igual existe uno, pero de primera tú harás ahí 3 horas de documental y a partir de ahí lo vas bajando. Y ya está, y tú sabrás luego qué quieres, o 3 horas y media o 2 horas, no lo sé. Entonces a partir de ahí tú ves viéndolo o cambiando qué te está fallando. Y eso es muy fácil de ver para mí, pues. Y luego también son cosas que puedes enseñar a gente, que eso en España no se hace mucho. O sea, para mí, a mí me suelen llamar películas que no están bien, que no funcionan, esa es la mala suerte, que no te llaman con las buenas, cuando funciona. Te mandan alguna que no funciona, entonces te llaman, te la pasan, y es qué se te ocurre, ¿vale? Y documentales también. Entonces, eso en España no se hacía mucho, ¿eh? Porque yo lo he hecho siempre, pero ni te ponían nombre en ningún sitio, ni aparecía, ni nada. Pero hoy en día eso ya te ponen también y te pagan. Es un trabajo que existe en Estados Unidos hace mucho, es como para mejorar las cosas. Entonces, normalmente aquí funciona con una peli que no funciona muy bien, a ver si se te ocurre algo. Yo hice una en el confinamiento y no me han hecho caso, no pasa nada. Pues yo lo probé en mi casa, o sea, en el ordenador lo hice y lo mandé. No lo hice perfecto porque no tenía todo el material, pero cambiaba la peli y, jo, me da mucha pena, porque es que para mí esa peli tenía otra cosa. Lo que pasa que, bueno, pues la directora, en este caso era la directora, decía que perdía su esencia, no perdía nada, pero, o sea, me dio tristeza, yo le dije, haz lo que tú creas. Sí, sí, sí. Y yo quiero que salga la peli para ver cómo funciona y eso, pero no con maldad, cuidado, que quiero que le vaya muy bien, que de verdad que sí. Pero mi idea era esa y la quiero volver a ver cuando esté acabada y diré, pues creo que tenía razón o que me equivoqué, no sé. Yo, para mí, esas cosas pasan y eso es muy bueno. A ver, eso es pasar a gente, pero para mí es gente que tenga una cabeza y lo mismo que es una cabeza y que sepa de cine y que te va a ayudar, es pasar a alguien que puede ser tu madre, que no tenga ni idea de cine y que le guste. Por ejemplo, yo le pasaba cosas a mi hermana. Mi hermana va al cine, le gusta el cine, es arquitecta, no tiene nada que ver con... no tiene apego a nada, y me decía que tostón, qué maravilla, me ha encantado, ¿sabes? Y me decía la verdad, que eso es lo importante, tenías otra visión diferente. Y luego cuando enseñas que no están muy acabadas, pues eso sí que hay gente que sabe ver perfectamente y otros no, ¿eh? Y luego seguir con tu esencia, para mí, o sea, lo que tú creías. No dejarte llevar a lo que te digan, quita de esto y esto y esto. Yo tuve una vez una directora que me decía, si la señora de la limpieza me dice que quite este plano, lo quito. Y digo yo, a ver, con todo respeto a la señora de la limpieza, no la conozco, pero yo lo pensaré. No lo voy a quitar porque ella lo diga. Yo seguiré pensando, luego tú. Bueno, Amigas, amigos, la verdad es que yo creo que estaríamos toda la mañana preguntándole cosas a Julia. Podéis tomaros ahora un café y asediarla un poco a metro y medio de distancia aquí en la entrada, ¿vale? Muchas gracias por venir. Muchísimas gracias, Julia. Muchísimas gracias, Javi. Da Illa das Mentiras. Moitas gracias por estardes aquí. E, bueno, quero dicir, vamos a pechar este último coloquio que vai ser retransmitido tamén en streaming por si lle queredes dicir a alguén que estades aquí falando, gracias ás axudas de Fondo de Promoción do Xacobeo. Eu só vos quero agradecer aquí a vosa presencia tamén. Bueno, Monti, vamos a verte aínda hoxe por aquí ao largo do día en máis cousas, aquí neste baixo, despois tamén pola tarde. Entonces, bueno, pásolle aquí a Isabel Blanco, que é a anfitriona dos coloquios, non? No? Flis, flis, flis. Flis, frus, frus. A banda sonora. Aí está. Este tema o ano que vén o concurso. No, xa temos, xa este ano. Xa, concurso. Sí, xa non me acordo. Toma, toma, flus. Flus, flus. Sí, vou coller. Non sei, é que... Dalle aí un pouco. Vamos a clases de protocolo COVID. Pa nada. Xa non chupábamos antes. <laughs> Bueno, bos días a todos, moitísimas grazas por vir ao coloquio, porque é tan interesante como cando se plantexou esta mesa, sobre todo precisamente pola invisibilidade deste traballo que, como vai sempre sobre rodas, dáse por suposto que todo está ben, todo vai fantástico, pero realmente vai fantástico porque o fan impecablemente. É dicir, a dobraxe é esa gran descoñecida, non? Erixíase en completamente necesaria unha mesa onde se falara, porque non hai foros de dobraxe, onde se conecte co público e para dar a coñecer o traballo que fan os actores de dobraxe. Entón, cando falamos, Pato, hai uns cuantos meses, Pato e eu, sobre este momento da dobraxe que fai anos que comezou coa Televisión de Galicia, falábamos da importancia que ten á hora de todo, e a xente non o sabe, pero sobre todo da normalización da nosa propia lingua, porque se non tiveramos o modelo da galega con estas voces que a moitos vos sonarán, dicirvos que agradecerlle a Monti Castiñeiras, que o coñeceredes de moitas series, digo por a xente que está en streaming, Monti Castiñeiras, que é actor de voz e actor de imaxe tamén, tan coñecido por series como Serra Moura, incluso en Mareas Vivas, <laughs> que a xente ao mellor non se acorda tanto, ou series máis de rango nacional como pode ser Fariña ou moitas outras películas nas que ten participado. Tamén agradecerlle a Ana Santos, que é unha mítica da dobraxe, unha voz cun color moi recoñecible tamén na dobraxe desde hai tantísimos anos, e que tamén saltou desde Mareas Vivas con aquela Pitusa, despois con Padre Casares, e onte vimos de vela maravillosa, como sempre, e tan natural e tan nosa, rezumando toda a Galicia que vive nela, na Illa das Mentiras. Pero que importante é ter presente aquí xente que ao mellor non é rostro coñecido, pero que está detrás da dobraxe como motor e como voz autorizada, que é Xerardo Couto. Moitísimas grazas, Xerardo, por acompañarnos hoxe, porque é imprescindible ter xente que nos fale <laughs> con autoridade sobre o que é todo este traballo que levades facendo desde hai tantos anos con tanta solvencia e con tanta pulcritude, e é moi de agradecer porque eso non fun eu. <laughs> O importante que é para toda a sociedade que poidamos falar un galego, se hai un estándar é grazas a que vos escoitamos a vós nas películas, grazas a vós e ao voso traballo moitísima xente pode ver cousas que ao mellor pois non podería seguir, pois porque ou non falan idiomas ou porque e sobre todo o importante é saber cal é o estándar, porque a nosa lingua foi evolucionando porque non era, era eminentemente rural sobre todo, e urbanita pois era menos, e penso que hoxe o galego é completamente as dúas cousas, rural e urbanita, e iso é gracias moito grazas ao voso traballo. Así que vos dou paso e agradecervos moitísimo desde Fundación AISGE, que moita xente pensa que son actores de imaxe e actrices e bailaríns e demais, pero está tamén os actores de voz que sodes moi importantes. Así que moitísimas grazas por estar hoxe con nós. Bueno, pois moitas grazas a todos, benvidos. Estamos neste terceiro coloquio deste peculiar Festival de Cans, na que hoxe imos falar da dobraxe, desa interpretación invisible. Porque é verdade que cando falamos de interpretación sempre pensamos nos actores que dan a cara, pero realmente eles poñen a voz e teñen que reinterpretar o que outros co seu corpo interpretaron, non? E eso non me parece fácil. A mí, Isabel, pouco máis ou menos, que vos chamou pintamonas, porque o importante é Xerardo, que é o que sabe deste tema. O micro. Colle o micro, sí. Digo que seguramente é a voz máis autorizada que temos. Sí. Xerardo ten publicado un libro sobre cuestións básicas da dobraxe no ámbito laboral, levas moitos anos de exercicio profesional, ademais tes participado en todas as especialidades, actor, traductor, axustador, director, eso que tes a visión máis completa desta dobraxe. Pega ben o micro para que poidamos escoitarte, sí. Funciona, sí. Funcionan, están. É que eu non quero tocarlles o deles, é o gran problema, que non quero tocalos. Bueno, non teño nada que dicir, solo que Ahora. So que tamén toquei o pau da traducción en 4 ou 5 películas e non sabes o que traducir hasta que te pos, porque hai moitas cousas que crees que dominas pola lingua, pero cando te enfrontas a unha película sí que, o sea, aprendes moitísimo, máis que estudando estudios de traducción durante 5 anos, non? Pero sí, bueno, ao cabo de tantos anos, pois acabas tocando todo, a adaptación, que é unha cousa que me gusta moito, a dirección na que se sufre, e a actuación na que se goza ás veces. Na dirección súfrese bastante porque é unha negociación cada take, cada co intérprete, hasta onde chegamos, canto podemos dar, etcétera, e tal e cual. Porque hai unha serie de constricións, bueno, que nos levan, que fan que o traballo sexa complexo, non? E tal. Ana, que é a dobradora, por si alguén non o descubriu aínda, cando fale o veremos, de Pitusa, de María Vivas. Ti dobraches a... Escóitase, sí. Sí. Bueno, a Pitusa non fixo falta doblala, que xa viña o muñeco coa voz. Pero, bueno, eu empecé na dobraxe no ano 85, vamos, que recién estaba estrenada a Televisión de Galicia. Acórdome que no curso, digamos, que fixemos para aprender o oficio, dobraba coa Escrava Isaura, que foi a primeira telenovela brasileira que se emitiu na Televisión de Galicia. E, bueno, para min, aínda que foi o meu inicio, eu nunca deixei de lado a dobraxe. Para min foi sempre moi importante darlle o recoñecemento, o mérito, consideralo a miña profesión. Cando despois da dobraxe fixen teatro, sempre me gustou moito o teatro, pero coincidiron así as cousas. Eu tiña 20 anos cando empecé a traballar na dobraxe, despois no 95 empecé co teatro, e a raíz de eso, pois foi que me chamaron para Mareas Vivas, de verme no teatro O sea, e tal, primeiro foi a interpretación coa túa voz, e de aí saltaches a interpretación tamén co sí, teu corpo. Claro, e aí foi cando ao verme, pois pensaron en que podía facer unha proba para Mareas Vivas, para o personaxe tan entrañable de Pitusa, que, bueno, está no meu corazón e penso que no de moitísima xente que viu Mareas Vivas. E quero dicir que fun tocando eses paus por esa orde, pero non houbo nunca un ahora que fago isto, o outro xa non me importa. Para min a dobraxe foi sempre, aparte de ser o meu berce,. Foi sempre tamén a miña profesión. O que pasa é que, claro, eu cando me preguntan que che gusta, que non che non gusta, tal e cual, eu digo sempre, a mí o que me gusta é a interpretación. Entonces, dáme igual se é en teatro, se é na dobraxe, se é en audiovisual, o que me gusta é interpretar, que o que me propoñan me agrade, pois va, que me pareza de Todo é interpretación, claro, en todos os casos é interpretación. É un medio, dá igual. Monti, canto non podemos esquecer que o galego é unha lingua minoritaria. Polo tanto, a dobraxe para a súa difusión, normalización, ten unha grande importancia. Desde que punto, ata que punto crees que vos sodes importantes para que desde que existe a Televisión de Galicia, por exemplo, que é cando é maioritario, haxa xeracións que o galego fixeran oído a escoitalo tamén en películas, en... Importante todo. E a proba está, bueno, hai moitas probas, non? Unha delas eu recordo a escrava Isaura que mencionaba Ana Santos, que eu tamén estiven aí, porque empezamos un cando outro, daquela. Xa non son 30, son 40, non? Casi anos. Sí. Sí, Bueno, pero non quería, non... O sea, eu recordo como fixaba miña nai como de repente empezaba a usar palabras que tiña esquecidas, que moitos dicían, va, estes que están agora inventando o galego, pois estas palabras non existen, estannas inventando na tele. Por resulta que non, que as tiñan na cabeza, entón empezábanas a usar porque vían as cousas dobradas na televisión de Galicia, non? Que podemos falar do Xabarín Club miles de nenos que non falaban galego, sen embargo, vían o Xabarín Club, cantaban as cancións do Xabarín en galego. Bueno, é fundamental. A dobraxe en Galicia non ten nada que ver ca dobraxe noutros sitios. Ou si ten algo que ver, pero moi pouquiño. Aquí o que contribuíu é precisamente para eso, para que a xente considerase o galego pois, como un idioma como outro calquera, non? Ao principio daba a todo o mundo se ría cando vía unha película do oeste doblada en galego, mira, jaja, claro. Estábamos afeitos a velas en castelán, entonces a xente comparaba, pero non se daban de conta que en castelán era tan ridículo, si é ridículo, oír a un vaqueiro en castelán como en galego. Hasta que a xente xa empezou a facerse a ver as películas, entonces empezouse tamén a considerar a lingua como algo importante, non? Porque aquí somos moi de autoodiarnos e a xente pois odiábase a sí mesma, odiaba o idioma, e pensaba que non valía pa nada, e era importante ver reflectido na televisión pois a un vaqueiro, a un abogado ou a calquera falando en galego, non? Contribui pois, a lei tamén pola que se creou a Televisión de Galicia. Un dos puntos desa lei di que é para a promoción, difusión, conservación, etcétera, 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 do idioma. E o galego da dobraxe contribui para eso, aparte de ser un modelo moi fiable, se non o máis fiable de todos, porque temos uns controis lingüísticos que non ten ninguén. Entón, é moi difícil que saia unha película ou unha serie cun erro. Hainos tamén, non? Pero eu diría que é o mellor galego da televisión é o da dobraxe, sempre o digo. Sí, de eso quería que nos contara Xerardo desde ese punto. Sí, bueno, eu creo que, bueno, que non nos decatamos. Habría que pensar como sería Galicia se non tiveramos a televisión galega desde hai uns cantos anos, non? Eu creo que a televisión galega fai, o sea, despois das cantigas de Santa María dos Trovadores e do Rexurdimento, o terceiro chanzo é a galega. Eu non sei como seríamos nós agora sin a galega, porque a galega é unha cousa que vas a un bar, no están alí mirando e tal. Eso danos identidade a nós, a galega, e a dobraxe é parte do establecemento dese modelo oral. Que pasa? Que somos os pioneiros e estamos na fronteira. Entonces, claro, hai moitos problemas porque nin os mesmos... Eu recordo lingüistas da Universidade de Santiago dicindo que ás veces pedímosvos que inventedes modelos, porque o modelo oral non estaba feito. Existía o modelo oral non estándar, pero o estándar para todo o mundo non estaba feito. E despois a dobraxe tamén o que, bueno, primeiro tamén quería dicir que E aquí hai dobraxe porque estamos en Galicia, dentro do Estado español, que hai dobraxe en castelán. Se estivéramos nos Azores, ao mellor facíamos lexendas todo. Pero estamos aquí, hai que ao espazo cultural castelán, pois hai que meterlle unha imaxe especular do espazo galego. E creo ademais que a dobraxe dalle músculo ao galego, non a dobraxe, quero dicir, a traducción audiovisual dalle músculo ao galego, porque o galego se non quedaría reducido, se non existise a galega, o galego nestes 40 anos quedaría reducido a grupúsculos intelectuais, algunhas cousas líricas e algunhas noveliñas. E gracias á traducción audiovisual está no espazo, na física, en todas partes. Grazas a ter esa dobraxe axudou, contribuiu a que agora se podan facer curtas en galego, cine en galego, e que a xente estea afeita a escoitar o noso idioma na pantalla. Sería igual se non existise a dobraxe, se non estivéramos afeitos a ela? O cine galego e as curtas en galego? Vai para vos. Que pensades? Como... Sí, para todos eu penso que xa está un pouco contestada esta que está pregunta. Normalizado, pero non, digo polo cine e as curtas, xa non falo das series de televisión que estamos máis afeitos. Digo, ir á sala grande e ver o galego como lingua natural da película, Eu original. creo que aínda falta moito, non? Nese campo. E falta moito porque as produtoras non creen, fundamentalmente, en que unha película feita en galego poida verse ou poida venderse como se vende unha que está en castelán. Ese creo que é o problema. Que axudou, seguramente, hai moita xente que fai curtas porque tamén mamou cousas na galega desde pequeno, seguramente, pero creo que ese é un paso que aínda está por dar. O cine en galego, que é moi moi pequeniño. Non podemos falar, eu non podo falar de que haxa cine en galego. Bueno, onte estábamos aquí falando con Benedicta e Amador, Sí, e cine completo. Bueno, pero quero dicir, tamén estivemos hai 2 días homenaxeando a Chano Piñeiro e tamén é outra película que traspasou fronteiras, non? Sí. Eu creo que Eso que demostra que se poden traspasar fronteiras, nada máis, que non hai que hai moito medo a facer unha película en galego, pero non ten por qué, porque ademais hoxe en día moito menos, porque pode ser unha serie que está, de feito vemos as series que están en islandés, en dinamarqués, en malaio, pois a xente veas igual, máis que nunca, porque este punto global no que estamos agora é o escenario ideal para que poida haber películas en calquera idioma e todo o mundo está acostumado a ler os subtítulos sin ningún problema. Entón, eu creo que as produtoras habíalles que dar un pulo para que se dediquen, para que se decidan dunha vez a facer, non? Non pasa nada. Ana, cambiou moito a linguaxe, a forma de interpretar na dobraxe? O sea, desde os comenzos ata agora, faise diferente, cambiáchedes moito? O que cambiou foron os medios, digamos, a tecnoloxía. Sí, non, eu non falo da tecnoloxía, falo máis de si a forma de facelo, pois, polos cambios do galego, do gracias ou grazas, pola bueno, forma de eses son as construcións, se agora, como temos unha maior normalización co galego, se antes pensábamos máis en empregar unha palabra que agora xa nos parece normal, en aquel entonces parecíanos máis complicada. Foron cambiando criterios tamén, Eso é. foron cambiando criterios. Eu acórdome de cando eu empecei a dobrar, bueno, eu procedo do rural. Eu son dunha aldea de Mazaricos, ou de Mazaricos, como se queira escoitar. <laughs> Bueno, e daquela, pois, o meu galego era o que mamei, o que escoitei e o que aprendín a falar. Eu son bastante, digamos, bastante torpe de oído. <laughs> Entonces o que aprendo e sei moi ben. Pero o outro cóstame todo moito traballo, digamos, as adquisicións, bueno, o que sea. <laughs> Eso cóstame, non? E bueno, cando eu empecé a dobrar, acórdome de que había algunha xente. que me dicía por ben para min, tes que facelo máis neutro. Tes que facelo máis neutro, non pode ser tan enxebre. Bueno, despois pasaron os aniños, era ao revés. Se cadra non me avisaban moito a min, pero avisábanlle a outros. No, así non vale. Tes que definilo máis. Vamos, que se é un E ou un E, vamos, que non había aberto ou pechado. Claro, aberto ou pechado, non podía ser, claro, o neutro que era un conto, porque bueno, pero que sí, que cambiaron os criterios nese sentido de darlle mérito primeiro a que non se notara moito o acento galego, despois a que se vira o galego tal e como é, que non se enmascarara con eses modos. Eso sí que cambiou. Despois a tecnoloxía cambiou totalmente, agora a maneira de traballar non ten nada que ver. Antes estábamos nas salas de dobraxe, pois ao mellor tiñas 4 ou 5 ou 10 teis en toda a mañán, e se cadra botabas alí toda a mañán, estabas con todo María Santísima, falabas con todos, éramos, como a quen di, unha familia todos, porque, bueno, porque compartíamos. Hoxe, pois, entra un cando sale o outro, practicamente, non ves a ninguén, é outra profesión distinta. Pero bueno, que o que sí é verdad é que o feito de falar galego na dobraxe, nos medios de comunicación, fai que a xente que escoite, que era o que falabades antes, a xente que escoite se afaga a eso con unha normalidade que non o consideren que solamente vale pa falar cas vacas ou co... Bueno, eu creo que eso está superadísimo. Que é unha lingua claro, de vacas. Pero está superado eu creo... agora. Pero non cando empezou. No, agora. Por eso, eso foi cambiando. Superadísimo. Por eso, eso é moi importante e vale moito. Que pasa? Que como cada vez hai menos dibuxos, por exemplo, en galego, os nenos non teñen a oportunidade de escoitar ese idioma que se cadra na súa casa non escoitan, e que se, o que dicía antes Monti, que co xabarín e con todo eso, os nenos empatizaban, facíanse a escoitar ese sí, idioma. Hai unha xeración, bueno, unha, non, bastantes, de nenos sí. que cantaban en galego as sí. cancións do Xabarín. Sí, escoitaban bueno, e iso, sí. E iso axudou moito a normalizar. Sí. Xerardo, desde ese punto de vista da linguaxe que comentaba eu antes, cambiou moito. Temos menos medo e ao principio había algo de medo No, ou eu colle o micro, que si non perdón, o streaming. Perdón. Eu creo que desde hai moitos anos, desde que empezou o control lingüístico por parte da TVG, os criterios veñen sendo os mesmos. É certo que Diana, que ao principio había iso, pero os criterios seguen sendo os mesmos. Criterios, por outra banda, moi respetuosos, porque os de Lugo falan dentro das súas isoglosas, os de Oriente falan dunha maneira, os de Occidente de outra, e nós somos uns expertos dialectoloxistas que podemos dicir ti es de alí, ti es de alá, porque estamos afeitos a iso. Creo que basicamente non cambiou. Quero dicir, o que importa a prosodia, o modelo oral, etcétera, etcétera, coas constricións da sincronía. O que sexa cambiar unhas palabras porque fixeron unha revisión das normas ortográficas e morfolóxicas, eso son catro cousas e non cambia basicamente. Eu único creo que o control lingüístico por parte da galega era necesario, evidentemente. O difícil é atopar a medida. Me explico, ás veces ao mellor o control é desmedido porque estás cun producto que tes que dar, que tes que reproducir. Ao reproducir unha lingua de base hai cousas que non se dan na lingua que vimos de partida. Entón, eso hai que terno en conta, porque se tes que respetar cada sincronía e cada mudación, tes que procurar facelo galego, e sempre será galego, porque non vamos a hablar así, o sea, sempre será galego. Pero ese problema da medida de ata onde tal, ata onde non é, ese creo que é o problema que nos interesa. Sí, que era o que quería saber. Primeiro por algo moi interesante que apuntou Ana, que é que antes estábamos todos xuntos, pero ahora entra un, sae, e de repente tes que dobrar unha película do turco, que é un idioma que non coñeces, estás ti na sala sen ter alguén con complicidade. Como afrontades esas interpretacións, reinterpretacións? Porque non debe ser fácil, non? Afrontar un actor que xa ten un corpo e darlle ti ahora en galego a intensidade que lle está dando nun idioma que ti non o tes. Sí, é máis complicado. Pois estás afeito case sempre a... porque a maior parte da produción son en inglés, entón é moito máis familiar. Cando ves un actor ou unha actriz turca, pois, bueno, a ver, turco por decir un idioma que non sabes. No, porque ademais hai moita telenovela turca, está moi de moda. Sí. Pois tes que fixarte sobre todo o que fan co corpo, non? Porque claro, non estás afeito ás interpretacións nestes idiomas que son tan pouco habituais. Pero, bueno, o texto dáche pistas, o actor e a actriz tamén, máis ou menos, pois valo facendo. E o pasa que, claro, o inglés témolo tan metido que... pero tampouco sabemos ao mellor se o actor inglés... Hai que ser un poquiño especialista para saber se o actor inglés está entoando ben ou non. Que claro, por eso eu, o pensaba, porque pero, non... Sí, bueno, axuda do director, o director ou a directora ven a película antes, explícanche, danche información, ao final, pois, este é un traballo de imitación. Quen diga outra cosa, pois está errado. Este é un traballo de imitación, e canto máis ben e máis preciso sexas imitando, máis fiel va a ser ao traballo que fixo o actor orixinal. Nada máis, non ten máis ten moitos misterios, pero quero dicir, neste caso non hai máis misterio ti non podes, bueno, interpretar, reinterpretar ti o que están facendo na A ver, saber imitar é saber interpretar. Sí, porque eu, por claro. moito Claro. que quera imitar, eu non o sei facer. Vamos, xa me gustaría, para ser ricos como vos. Non? Hai que procurar. Xa, así sería, faríame rica tamén, como vos. A min gustaríame, en relación co que falabas antes, dos cambios que houbo, fundamentalmente sí, houbo cambios no idioma, porque as linguas vanse, as academias van engadindo palabras novas que antes non, ou cambiando algunhas. E nese sentido sí houbo cambios. No outro, como ben dicía Xerardo, non, nos criterios son os mesmos, simplemente ao principio, pois, incluso cando a xente tiña moito acento galego, pois estaba como mal visto, non? Pois fai, no, suaviza, como dicía Ana, máis neutro, que é neutro? Tiñamos o modelo do castelán, non? Que é neutro? Despois empezouse as cousas empezaron a ir polo rejo, non, hai que facelo, que estos os idiomas teñen o seu acento, isto hai que facelo con acento galego, non, Eso non pasa ocurría nada. incluso Claro. ata co que foi presidente de goberno Felipe González, que tivo que estar en clases para que cando Bueno, falase sí. a nación, tivese o que lle chamaban o acento neutro, el era andaluz e el pronunciábase ese tal. O sea que tamén foi unha moda non só no galego, sino en xeral, no? Todos O sea, os idiomas teñen un rexistro, pois, máis neutro, Claro. máis estándar, chámalle o que queiras. Pero gustaríame apuntar unha cousa tamén. Por exemplo, estábamos afeitos sempre a ver a dobraxe en español. E todos sabemos que cando ves unha película dobrada en español, parece, é un idioma como diferente. Está a dobraxe en español case ten categoría de dialecto do castelán, porque crearon unha maneira, eles mesmos, de falar este idioma, o español, nas películas. A xente, cando ve unha película, digo, ah, a xente non fala así. De feito, cando ves unha película española, e con un sonido orixinal en español, notas unha diferencia cunha película dobrada. Eso no galego non pasou, e creo que é un acerto. En galego dobramos as películas moi parecido a como falamos na vida real, e creo que eso non, vamos, creo non, eso non o ten o español. E creo que é un acerto grande porque se incidiu desde o principio niso. Sabes, en interpretar, pois, como falamos na vida real. E creo que nese caso ver unha película en galego é moito máis fiel a nós que ver unha película en español, porque dis ti, bueno, sigue falando de outra maneira, non? De feito, bueno, sempre, o caso de Antonio Banderas, que deixou de dobrarse porque cando se poñía ao lado de actores de dobraxe cantaba, non? Un pouco, porque soaba diferente. Pois é eso, nós non soamos diferente. Recoñecen as vosas voces o seren actores coñecidos, O sea, a xente cando falades recoñece... Sí. De eso eu teño unha anécdota que, vamos, que sí. é maravillosa. Pois imos con é ela, Ana. asombrosa. La anécdota de Ana. Sí, é unha anécdota que polo menos a min me resultou increíble. Se non me pasara non o creía. Vamos, que supoño que o contarei e non me creerá ninguén. <laughs> Imos creerte. Pois, cando estábamos gravando Mareas Vivas, había unha, cando Belinda, a muller de petróleo, tivo unha neniña, Carmiña, que por cierto de pequeniña era un neto do meu home. <laughs> Pois despois, cando xa era máis grandiña, que tiña 2 anos, era unha neniña encantadora que viña pra alí coa nai. E eu, un día estábamos en maquillaxe, coincidimos a neniña, a nai, varias personas que estábamos alí en maquillaxe, e eu, pois bueno, por querer ser, digamos, simpática coa criatura, pois díxenlle, "Hola!" Entonces, <laughs> que era como falaban os teletubbies, eu facía de Lala a muñequiña amarilla, e fíxenlle eso á neniña. E a nena mirando para min, cos olliños así arregalados e o dediño así, apuntou e dixo, "Lala". Eu quedei tonta, porque digo, bueno, como é posible que unha criatura de 2 anos mire para min, que non me parecía tanto a muñeca amarilla. E ela saiba que eu era Lala. Vamos, que eso foi pa min apoteósico. Claro, despois outros conócenche, recoñécenche. A mí sempre me dixeron que me recoñecían moito pola voz, eh. É que é moi fácil, a túa voz é, dicía antes Isabel, é moi, moi característica. O sea, tes unha voz moi peculiar, moi, eu recoñezo a perfectísimamente na pantalla. A xente que ten bo oído a veces sen coñecerte físicamente, Sí. di, ah, ti, esa voz sóame de tal. Hai voces, sí, as vosas, a de Tacho González, tamén é moi, moi recoñecible, o sea, son voces que ademais, bueno, casi crecimos con elas todos, non? A min gústame cando me din tes unha voz preciosa. Cando? Cando me din tes unha voz preciosa. É que tes, é Porque que eu sempre odiei a miña voz. Ademais, encántame cando me din eso. <laughs> Aí quería chegar eu ao que a anécdota que ti contaches das me Bopé, porque quería falar como afrontamos os debuxos animados. Porque aí sí que temos menos axuda, ás veces temos que o sea, claro, xa deixamos de ser a nosa propia voz, a maior parte das veces pa darlle unha voz, pois non sei se vos chamadeslle máis cálida, máis tal, máis fácil para os nenos. Xerardo, imos aló, que ti desto tes que saber. La verdade non sei que dicir, porque hai debuxos animados que teñen a caracterización como se foran seres humanos perfectos. Logo hai estilo Shin-chan ou estilo Nodi, que son outro tipo de dobraxes. Eu creo que se fan como os demais, <laughs> creo, con un pouquiño máis de liberdade. Claro. Pero creo que se fanse igual. Que, por exemplo, o Shin-chan é moi complicado por vir do xaponés, pero xa lle teñen pillado a volta a serie. Eu creo que se fai como o resto, creo. Sí, o que di el, tes un poquiño máis de liberdade para crear, aí déixanos crear un pouquiño, non? Non, no outro xa decía antes que é un traballo de imitación e canto máis mellor imitado sexa. Aquí tes un poquiño máis de liberdade, podes inventar, xogar, incluso pois ás veces non vou dicir que queda mellor que o original, porque non está, no, nada queda mellor que o original. Pero sí, tes esa liberdade para xogar un poquiño máis e ao mellor pois unha voz pois non se parece tanto, pero queda moi graciosa, está moi ben así. Ese punto, pero polo demais é igual. Pero hai que buscar moitas veces cando non son debuxos que digamos que facemos tipo humanos, non? Temos que impostar unha voz, buscar un rexistro. Se son debuxos humanos, tes que facer o mesmo que se fora unha película con actores de verdade, non? Sí, pero tes Mazinger Se son bichos ou monecos, claro, pois xa é outra cousa, pero. E como buscamos esos rexistros? O sea, como facemos pa buscar? Facemos como podemos. Va, eu ti decías, por exemplo, que eu era moi recoñecible, supoño que sí. Pero bueno, eu desde ben noviña, acórdome que cando empecé a dobrar, que tiña 20 anos, xa dixen, puñalle a voz a unha señora de 45, pero podía facer dibuxos, podía facer de niña pequena, teño dobrado a xente moi vella, a nenos, e a muñequiños. Eso, pois, bueno, eu, por exemplo, o que fago, miro pa alí, é o que me provoca, non? Se, claro, se és unha neniña pequena non vas falar igual que se és unha, pois eu que sei, unha bruxa non sei que. Entonces, pois a situación, a mímica deles, non? É o que che provoca, é o que che di tamén o director, non? O que che asesora de se por aquí ou por alí, isto lle gusta máis ou isto menos. Pero eu, por exemplo, cóstame moito, que hai quen o fai moi fácil, poñer a voz de fulanito ou a voz de menganito, a min cóstame un montón, e non me acordo nin como o facía, pero cando vexo o muñeco diante, pois é o muñeco que tira de min e xa me sae. Vamos, que é unha profesión que ten o seu Home, claro. a súa Home, historia. claro que ten o seu aquel, Claro. é interpretar, é o que eu era no que non estaba de acordo co que decía Monti de temos que imitar. Non, non. Hai que imitar e interpretar. Claro. É que eso ten unha especie de imitando unha interpretación. Claro, é que, bueno, imitación é, pero claro, ten unha pequena connotación como negativa, non? Nós o que facemos é interpretar unha partitura. <laughs> O sea, a partitura é original, e entón hai que dar todas as notas posibles da partitura. Ese, por dicirlo de outra maneira un pouco máis, é dicir, somos intérpretes diso que hai que dese pentagrama que nos dá o original. E nese sentido, claro, imitamos, porque canto máis imites, canto máis te parezas, máis o espectador suspenderá a súa incredulidade e entrará na historia. Tamén é certo que ás veces os tonos do original, mesmo do inglés, ás veces son irreproducibles en galego ou en castelán. Ás veces, incluso porque non son reais, non son reais. Non son, é dicir, non pertencen á nosa prosodia habitual. Pero no noventa e tantos por cento que se poida chegar a esas curvas prosódicas hai que achegarse. Sin axuda de ninguén, porque non hai... Quero dicir, tes que fiarte ao teu, non hai ningún, así como hai en fonética, temos un sistema internacional de fonética, non existe de prosodia, e nin existirá. E hai sistemas de notación de entoación, pero tampouco funcionan, non nos valen. Nos chegamos alí como podemos co original intentando imitalo, como di Monti. E imos falar un pouquiño do futuro. Do futuro da dobraxe en galego. E eu digo porque outro, o sea, pensei que abriríamos máis posibilidades con todas as plataformas, pero non recordo que foi agora a serie, ademais que estiven vendo a semana pasada, que daba a opción catalán en Netflix, por exemplo, que é algo que xa me ocurriu varias veces. Pero a opción galego non a teño, e estou falando de series, bueno, eu tampouco teño, eu non comprendo o inglés como para velas sin subtítulos e tal, e a mí, bueno, si podo de linguas que non coñezo, se me dan a opción de escoitala en galego, pois prefiro a dobraxe en galego que a dobraxe en castelán. Pero non teño esa opción, pero sí teño o catalán. Aí deixo esta pelota quentísima. Eso é ben fácil, porque pasa? Porque incluso en euskera hai bastante produción por aí nas plataformas. Sí, se sí, non dobrada, correcto. polo menos con Sí, lexendas con subtítulos, sí. En catalán hai moito dobrado porque teñen moita produción. Isto é unha cuestión de aposta por parte dos poderes públicos, non hai outro segredo. <laughs> Alá apostan, aquí non. Quero dicir, o orzamento da dobraxe, o que se leva gastado o ano pasado na dobraxe, é o que gasta unha comisión de festas dunha vila media en Galicia. Gastou moito máis Abel Caballero que se son como 850.000 euros para toda a dobraxe en Galicia. Se fora pola dobraxe en galego hoxe en día, os compañeiros non poderíamos subsistir sequera. Se subsiste porque hai castelán, pero nós queremos traballar en galego. Pero o galego, xa che digo, é unha forma cultural porque é unha traducción audiovisual moi barata, é un produto cultural baratísimo. E ti mirás 850.000 euros que son en comparación con unha cando ao colocar o poblado navideño da Coruña vale pois, 1 millón de euros. Me explico? É dicir, o futuro nestes momentos está negro porque non hai vontade de levalo a cabo. E eu creo que é unha forza, eu creo que é moi importante porque a pesar da programación, unha película galega emitida en un horario nefasto ten uns cantos miles de espectadores e a tirada media dun libro, que a todos nos gusta a lectura, etc., pois ao mellor son 700 exemplares en Galicia. Quero dicir que o público potencial da dobraxe e o público potencial hai que respetalo e hai que darlle un pulo para que nós teñamos unha cultura como debe ser, non? Sí, eu defendo a dobraxe en galego precisamente porque puiden vivir xa desde dentro, xa desde a Televisión de Galicia, por exemplo, como axudou a normalizar a nosa lingua e como axudou a que o galego fluíra na rúa, entre os máis novos, como lingua minoritaria creo que está moi ben. Pero vos, por exemplo, sodes dos que vedes as series en versión orixinal? Poñedes os títulos, como facedes? Persoalmente, xa estou facendo unha pregunta persoal, tiro a dar, eh? Non vou ao barato eu aquí. Eso non se fai. Sí, non se fai, pero Miras pa min. Miro pa ti, Monti. Sí, pero non ten que ver aí, a ver, pregunto, eu defendo a dobraxe en galego, pero pregunto noutra lingua, claro, si non a temos esa opción ou se non. Eu, como comentaba ao principio, dicíache que a dobraxe aquí é algo diferente, temos esa particularidade que non a de fora, sabes? Claro. Isto non é un debate dobraxe sí, no, versión claro que original non. Sí ou non. No, ademais no. Hoxe creo que ese debate xa está moi superado porque casi todo o mundo lle pode dar o botón e escoller a que queiras. Exacto. En Galicia ten que haber, aquí non hai ese debate, aquí é necesaria. É necesaria por todo isto que levamos falando. Moi necesaria, cada vez máis, e cada vez estamos peor. O sea, antes os nenos hai 30 anos tiñan a galega e a primeira e a segunda. Sabes? Ahora hai 100 canles en castelán pa ver dibuxos. Xa nin sequera ven a galega. Antes tiñas casi a obriga de vela. O sea, no, é que unha entre 100, eso non, así non se pode. No, o idioma vai pa baixo. Claro. Entón, por exemplo, particularmente a min gústame ver a versión original das cousas. Vexo case todo en versión original. Se está dobrada e non hai versión original, vexo a dobrada. Pero é outra cousa diferente. Na galega, aparte, na televisión, ler uns subtítulos é moi complicado, sobre todo pa xente dunha certa idade, entón a non ten moito presbicia sentido. Non é boa amiga No. cos subtítulos. E aínda así, se o queres ver, telo. A min gústame ver as cousas en versión original, porque tamén me gustan os idiomas, gústame aprender, gústame moito o inglés, bueno, particularmente o 90% das veces vexo en versión original. Xa a pregunta, non? Eu Pero nada que ver, non ten. No, non ten nada que ver. Eu estaba o primeiro que fixen foi o speech Sí. da defensa da nosa dobraxe, que eu son partidaria e Sí. Pois eu ao revés, porque eu teño un ritmo vital moi lento e fago todo lento e leo lento. Entón, os subtítulos ás veces nin me dá tempo de acabar de ler o subtítulo pa canto máis mirarlle pa cara ao... Pois eso, vou volver a dicir ao muñeco, aí xa non son muñecos porque aí xa son eu a espectadora. Entonces, claro, pois se non me teño que ocupar de ler, pódome ocupar de mirarlle para os ollos á xente, aos actores, que son donde expresan e donde eu disfruto mirando, non lendo. Para ler lía un libro, como di Xerardo, pero non digo que eu estea en contra das versións orixinais, todo ao contrario. O que pasa é que, bueno, eu teño a miña. Na televisión é moi difícil seguir unha. A mí éme difícil hasta no cine, eu son, sí, pero bueno, son como son. Para mí... Querémoste así, Ana, como es. Pois eu agradecida de que me queirades, porque cambiar é ben complicado. Bueno, pois eso, que é o que hai, pero claro, se ti ves a versión orixinal, ao mellor pillas os matices daquel actor que o fixo daquela maneira que o dobrador non conseguiu facer tal cual ou non transmite da mesma maneira, pero tamén hai dobraxes moi boas. Que pasa é que eu, se teño que pesar, é dicir, con que me quedo, eu quédome coa versión dobrada porque disfruto da película de outra da historia, maneira. Da interpretación dos actores de outra claro, maneira. Disfruto claro. De mirar para o que sí. Para as caras e non para as letras. Bueno, cando eu teño o mando, vexo en versión original. Cando non o teño eu na casa, vémolo dobrado. Pero eso é así. Que conste que eu tamén cando podo leo, non eu digo como feito, non como outra cosa. Eu leo tamén en versión original, tamén leo en varios idiomas en versión original porque me gústame ler en versión original, igual que me gusta ver en versión original. Solo dicir unha cousiña, os subtítulos son resumos, son epítomes. Exacto. Do que hai aí, non ven todo o texto. Entonces, o que leva quen crea que está escoitando toda a traducción non a está escoitando. E logo, pola miña experiencia diaria, cando estamos dobrando, non todo o mundo percibe os sutiles matices do orixinal. Digo, pero non te das conta que aí o que quere dicir é... No, hai xente que non, xente que se dedica a eso. E entón digo, todo o mundo recoñece os tons do orixinal, esas, non sei se o fan. Quero dicir, a versión original, por suposto, porque é como ler unha poesía en versión original ou lela traducida. Acabáramos, que dicir, ti les unha poesía traducida é unha versión libre, ou libérrima sempre do que hai. Entón, sí, a versión original, por suposto, sempre. Pero a min gústame velas en versión original, a mí particularmente, xa che digo que non teño o mando. E si podo vela incluso con subtítulos intralingüísticos na mesma lingua, mellor, porque así me entero máis, entendes? ao mellor así non é claro, pero bueno, particularmente é o que fago, sí. É unha cousa, perdona, sí, no, hai unha cousa tira. Que pasou ca irrupción das plataformas, de tantas plataformas, que é como cambiou a opinión de certa xente, porque aquí houbo, bueno, aquí, por aí fora, por España adiante, loitas moi encarnizadas, sobre todo nas redes sociais, de odio aos dobradores, aos a dobraxe, a versión original sempre, non sei que, pero moi encarnizadas. E houbo xente que empezou a cambiar, actores moi famosos que non vou nomear, que de repente empezaron a aceptar a dobraxe ou calar a boca ou non ser tan protestos. Por qué? Porque de repente estaba vendo a súa película ou a súa serie en 150 países, dobrada. Claro. Entón, vou calar, que carallo, que me están vendo por aí. Bueno, estou dobrado en Brasil, pero carai, pero estánme vendo millóns de persoas. Sabes? Entón, aí está cambiando un poquillo a cousa. Xa non están en contra da dobraxe. Ah, que antes sí, antes moito. Eu vou meter aquí nun brete a un dos directores, Sinto Ozo, pero voute meter aquí nun brete de que ti que es xa dunha xeración afeita ao galego, aínda que urbana, que escoitaches galego desde sempre, non só na televisión ou tal, sino na casa, que tes un... O sea, e que eres urbano, que non eres do rural, eres desas primeiras, vamos chamarlle, xeracións que teñen o galego un pouco máis metido. Ti sigues pensando que a dobraxe en galego, porque hai moitos que non a defenden, non defenden que non tiñamos que dobralo. Ti es do que pensa que a dobraxe segue a ser fundamental para normalizar, para manter a nosa lingua e para todo. Colle aquí o micro que eu non podo achegar porque... Sinto meterte neste brete, pero é que resúltame interesante unha opinión dun director, dun guionista. Está prendido o... Sí, xa está. Sí. Ahora sí. A ver, eu son parte deses rapaces que falabades que nos 80 nos afixemos a escoitar a Son Goku, bueno, pues as series galegas en galego e que disfrutei, que gostei toda a vida do traballo da xente que está aquí na mesa e do traballo dos dobladores. E de feito boto moito de menos todo o que estabades comentando, que cada vez a forza, bueno, económicas compran menos ficción foránea, e hai menos oportunidades de escoitar contidos na nosa lingua. Sí, estou completamente de acordo con eso. Achégate máis un poquiño ao micro. Hola, hola. Sí, pero é que entre a mascarilla, que eu non sí, sou é que é falar con micro. É moi complicado para todos, pero sí, é a forma máis segura que temos en casa. E nada, paréceme unha mágoa que non haxa unha aposta por seguir tendo, por lo que decía Monti, non? Que o objetivo de ter unha canle autonómica nosa foi esa. De feito, a produción que temos de ficción, o que tivemos ata agora de ficción na televisión galega, non é comparable ás onte, quitando a Televisión de Cataluña, a todas as televisións da porta, e eu creo que, bueno, estou super de acordo con todo o que dixestes, non? Que si podemos chegar a facer un audiovisual propio, que agora ten unha importancia gordísima a nivel estatal, que empeza a sair para fora, é gracias a que, polo menos, a xente da miña xeración nos afixemos con normalidade a consumir en consumir en galego, Que o E a entender, porque eu recordo, eu tería 9 anos, pero eu recordo cando botaron Dallas en galego, o cachondeo que había na familia, non? De ver a XR e falar esas cousas. Estás bebe da súa L. É que aí xurdiu o gran... Esto durou uns meses. Pero claro, xurdiu o gran problema os que xa víramos Dallas dobrado ao castelán. Porque cando non coñeces noutro, o sea, non a coñeces, entra como normal. Pero como xa coñecíamos nese momento xa coñecíamos a Suelen e tal, ese Suelen, estás bébeda, sobre todo nas cidades, os urbanitas éramos de moi, o sea, producía moita risa. Sí, claro. A todo o mundo. Claro, ao final... Dicía, mira un indio falando en galego, sí, claro. Pero non te plantexabas que tamén falaban en castelán. Claro, iso era o normal. Exacto, John Wayne falando en galego, pero é que John Wayne tampouco fala castelán. No. Quere, oye, non só a dobraxe, sino a traducción, non? Lembro, pois, claro. máis co vento, digamos, isto é o que visto se levou, non? Era unha traducción máis fiel ao que había. E eu quero tamén ser un poquiño optimista e pensar que as plataformas nos van a axudar, non? Porque decía tamén Monti que Eu espero que axuden. Caeu unha barreira, que só podíamos ver películas ou en inglés ou dobladas, e agora estamos vendo series suecas ou xaponesas, sí, en versión original, sin ningún problema, e que Auga Seca ou Agora Margaridas, de repente pode ver en 300 países, non? E espero que tanto os poderes públicos como as distribuidoras se capaces de. O outro día escribíanme desde Argentina unha familia que coñezo e que estaba encantada precisamente con o sabor das margaridas, que acababan de vela e que a sorte de poder vela en versión orixinal. O sea, claro, ás veces non pensamos nesa migración que está fora moitas veces e que demanda que estés contándolle as cousas en galego, porque para eles o castelán, o sea, o argentino, a ver, é tan a dobraxe en argentino ou en castelán tampouco é a mesma. E entón, poder escoitalo en galego para eles era moi importante e chamábame contándome como o gran acontecemento <laughs> da temporada. Eu creo que as produtoras teñen que romper esa barreira de que cando non teñen a TVG detrás, porque o sabor das margaridas, non nos enganemos, está en galego porque estaba a TVG detrás. Si unha produtora, non digo esa, calquera, en Z unha Si unha produtora di vou facer unha serie, casi ningunha se plantexa facelo, polo menos a priori ou ao principio en galego. Entón, bueno, esa é a barreira que hai que romper, que se rode en galego sin ningún problema, que total, vaise ver igual. Total, claro, é que agora pódese rodar en galego perfectamente, que ahora con todas as. Coas plataformas temos acceso sempre que nos dean facilidades para velo en outro idioma. Alguén quere facerlle algunha pregunta a estes tres monstruos? Monstruos. Tira pa aí, Ceci. Non temos outro. Pois espera. Sí, poño aquí, espera, Ceci, que están desinfectando o micro. É que o fuso. Ceci, tes que vir ti a por el, que non o podemos tocar. Esto. Hola. Bueno, eu quería preguntarvos como vos preparades mentalmente para dobrar algo que non vos gusta. Claro. Esa é boa, eh? Claro, que eu estaba pensando, no? Por exemplo, falaba antes Ana das dobraxes, sobre todo que a veces estás afeito a escoitar primeiro nun idioma, non? Normalmente pasan o cine en castelán e logo veas en galego. Para min a mellor versión que se fixo na TVG é de Pulp Fiction, me parece unha obra maestra esa dobraxe de Pulp Fiction, que é moito máis fidedigna. Sabes quen dirixiu eso? Como? Un tal Monti Castiñeiras dirixiu esa. Pois noraboa e moitas grazas, porque me parece espectacular, porque non é o mesmo darlle unha masaxe nos pés que lamberlle a crica. Sí, mira, é algo que non se, no, do que non falamos, das traduccións da dobraxe aquí son infinitamente mellores e máis fieis, sí ou non, Xerardo, as de outras dobraxes. Estou de acordo. Bueno, sí, eso, sí. Como vos preparades eso? Ahora tedes que dobrar unha película que é horrible, que non vos gusta nin o xénero, nin tal. Como facedes esa mentalización? É que non hai tempo para pensar eso, non? Chegamos alí e, ala, tócache tal, e tes lo que facer. E aparte que o traballo do doblador non é poñerlle unha nota á película. O traballo do doblador é facer aquelo que che toca a ti o mellor que és capaz, o máis parecido que podes ao original, e xa está. Vamos, despois de que viches a película, pódeslle poñer a nota, pero á hora de traballar é que non se trata de se che gusta ou non che gusta. Que aparte non, vamos a ver, se as cousas están ben feitas no original, son máis fáciles de doblar, porque che están dando os matices, as claves para que ti fagas o mesmo. Canta máis calidade en todo, máis agradable, pero non quita que ti o fagas o mellor que poidas e ti estás co muñeco, que pa eso che pagan. Non é para dicir, no, pois, home, non sei se habrá algunha persoa que diga, no, eu tal cousa non a fago, pero eu hasta nunca llo oín a ninguén na dobraxe. No, o que pasa é o que di ela, canto mellor é o actor que vas dobrar, pois máis agradable, mellor, pero bueno, non tes tempo para pensar niso. E teño que rectificar que Pulp Fiction non a dirixín eu, estaba pensando en Aberto ata o amencer. Eu dobrei a Tarantino, pero non lle quero quitar o mérito a José Antonio Rubal, que foi o director. Bueno, Carallo. Eu hubo un momento cando estaba pensando que íamos falar, como íamos afrontar este coloquio, que decidín sacar cousas que dobraran eles. Ah, claro. Pa, é imposible. Quero dicir, aquí todo o que podades imaxinar están eles, o sea, son listados infinitos de tal. No. Sí, non estou... Enganáronte, non o creo. Non, non me enganaron, teño aquí todo o que dobraches, bueno, todo non, a escolma que fixen de algunhas, porque é imposible. Alguén quere facer algunha pregunta? Sí. Espera, porque isto vai así. Esto, o Fuxus é a canción. Cuidado que esta rapaza sabe do que fala, eh? No. Sí, sabe. Boas. Eu quería preguntarvos como directores, porque cando vemos cousas en orixinal e dobradas, sempre máis que unha pregunta é como saber a vosa opinión, non? Ou a vosa opción a que usades. Vemos que moitas veces a elección do dobrador é polo parecido da voz co actor. Evidentemente, hai miles de actores, cada actor ten a súa voz, máis característica, menos característica, pero moitas veces a elección do dobrador vai máis relacionado coa personaxe que fai, é dicir, se é un galán, aínda que o actor non sexa un galán, póñenlle un dobrador que é un galán. Entón, que pensades sobre isto? Que vos gusta máis de elexir? Se a voz que se adapte ao personaxe ou a voz que se adapte á voz do actor? Xerardo. No, eu quero dicir que. Eu fíxome na capacidade interpretativa para sacar o papel adiante. Se logo ten un timbre parecido, pois mellor. Pero o que máis me interesa é que sexa quen de sacar o papel adiante. Se é un protagonista, teño que confiar en alguén que poida levar o peso de 180 ataques en varias convocatorias para sacalo adiante. A voz, si se parece, mellor, pero non é o primeiro criterio, senón a mí o que me interesa, eu vexo aí un grau de dificultade e eu quero que alguén que dende o meu punto de vista poida cumprir ese grado de complexidade, nada máis. Sí, ademais pasa outra cousa, que oxalá houbera un número de actores de dobraxe igual, sabes? Pero claro, imposible sería. Entón, hai moi poucas veces que se pareza a unha voz, sería o ideal, sí, seguramente. Pero eu estou máis con Xerardo, non? Quizáis mellor que o poida facer ben, que teña unha voz idéntica ao original, que eso é moi complicado de... Todo o mundo falou mil veces de Clint Eastwood e o difunto, como se chamaba? Constantino Romero, non? Constantino que nada Romero. que ver, pero bueno. Bueno, chicos, as normas COVID fan que temos agora que abandonar este baixo para que podan de novo desinfectar todo para seguir cos actos. Xa acabou. Eu quero darlle un aplauso forte e as grazas ao mestre don Xerardo, a nosa Santos, a noso Moncho Castiñeira. Grazas aos tres por estar compartindo con nós a vosa sabiduría e viva a dobraxe en galego. Viva! Grazas. Anuski. Grazas, moi ben. Don Xerardo. Es que dáse conta de o apoio que sabe, é que cando estábamos empezando xa estaba acabando. Sí, claro. Fai falta facer algo. Sí. 2 horas. É que isto va. Fragmentos inéditos de filmes que estaban en postproducción ou que se iban a estrear máis adiante. A sección tuvo un éxito enorme, entón decidimos mantela e arrancar un pouco máis atrás e facer outra sección, que é esta que temos desde hai uns anos, que é a que andas, que son bueno, proxectos en fase de guión con maior ou menor grado de desenvolvemento e que, bueno, que en breve pois poderían convertirse en película. Cal é o obxectivo? O obxectivo é que vayamos coñecendo a construción das películas, non? Quer dicir que hoxe estades aquí en A que andas vendo guións futuros das películas, o seguinte ano, posiblemente, varias desas películas estén na sección Fillos de Cans e se vexan xa as primeiras imaxes, e xa para abordala é que nun terceiro ano pois puderamos ter esa película aquí en Cans vela, non? E lembrarnos cando vimos o xermolo daquel filme nacer pois nun baixo como este aquí de Cans. Tardamos un pouco porque tuvemos un pequeno inconvinte, pero son inconvintes da hora que do momento que nos toca vivir, e é que íbamos a ter seis realizadores, que os vamos a ter a todos, solo que a mitad teñen que estar virtualmente. Viñan para aquí Anxos Fazáns e Ángel Filgueira, hubo unha sospeita de un positivo cercano, entonces preferimos que o fixeran desde a casa, igual que Hugo Amoedo. Estás por aí, Hugo Amoedo? Hola, Pato, que tal? Que tal, Hugo? Moi ben. Hugo Amoedo, que está en Bruselas, aí conectado, e que en breve vai a intervir. Que boa cara tes. Estou contento de estar contigo aquí, Pato. Bueno, nós tamén, nós tamén. Sempre teríamos preferido que estiveras físicamente, pero é o que toca este ano, aínda que te teñamos virtualmente, e disfrutaremos do teu proxecto igual. Quero dicir que os proxectos imos telo igual. Bueno, sabedes que esta sección en realidade non consiste nun gran desenvolvemento de tempo, senón que vamos a dedicar uns 10, 11 minutos a cada proxecto, e un pouco que consiste, bueno, en poñer no mapa o proxecto e decirnos un pouco de que van, que queren facer. Entonces, bueno, eu en primeiro lugar doulle a benvida a Hugo, que está aí en Bruselas. Ah, está Anxos Fazáns aí. Hola, Anxos benvida. Está Ángel Filgueira tamén por aí. Bueno, despois os saudamos. Hola, Ángel Filgueira, que tal? Como estás? E está aquí Rubén Coca. Bueno, un aplauso para todos. Rubén Coca, Manane Rodríguez e Ángel Santos, que están nesta sección de A que andas. Entonces, empezamos por Hugo, xa que está aí en Bruselas. Que tal, Hugo? Non queres empezar ti? Sí, bueno, da igual. Bueno, sí. É que tiñamos a Hugo en Fillos de Cans, porque cando fixemos o catálogo, bueno, coa súa película, pero el despois comentounos, bueno, é que eu aínda estou un pouco máis atrás, prefería que andas, e cambiámoslo por Andrés Sanjurjo, que vai estar pola tarde e que tiña a súa peli xa con moitas máis cousas rodadas, e que nos pareceu máis interesante e creo que máis enriquecedor tamén a nivel público, non? Entonces, bueno, Hugo Amoedo, que xa é un clásico do Festival de Cans, aquí ganou pois hai 2 anos na sección Furacáns, que é a sección de non ficción, que é con Europa, que inaugurou el o palmarés de esa sección, e bueno, e agora está metido aquí nun proxecto que se chama Turre Digit, creo que, non sei se o pronunciei ben, e sí, que me parece unha historia interesantísima cando ma contou, pero que é mellor que a conte el. Adiante, Hugo. Bueno, moitas gracias por deixarme presentar aquí o proxecto. É a primeira vez que o fago para Galicia ou para España, polo menos en galego ou en español. Entón, bueno, o que podo falar nun principio, voulle dar aquí o cronómetro para controlar o tempo. Como traballo eu cando estou preparando tanto esta película como tamén con Europa, non? O primeiro que penso é unha idea que xurde na miña cabeza, e digamos que eu non traballo de forma lineal, non vou desenvolvendo un guión, comezo, desenvolvemento final clásico, senón que vou tendo ideas. Leo, traballo, escribo, e despois cando descanso veñen máis ideas, non? Entón esta da que vou a falar agora xurdiu cando estaba traballando eu nun estudio de dixitalización. Este é un lugar no que pois grandes clientes como a BBC, como a Televisión de Galicia, a Radio Televisión de Portugal, a Radio Danesa, a Biblioteca Nacional de España, a de Francia tamén, pois mandan os seus arquivos audiovisuais e de texto que aínda están en formato analóxico para seren dixitalizados e guardados en servidores digitais. en arquivos digitais. Bueno, por poder salvagardar toda esta información que, de non ser así, pois pode caer, pode desaparecer ou eses formatos poden chegar ao momento en que non sexan útiles, non podan ser consultados. Bueno, entón, o que podo falar é do que vai a pasar na miña película, que é ben pouco, e despois todos os diversos factores que me meto en diálogo ou en relación na película, non? Pois a historia vai dun tipo que comeza a traballar neste estudio e recibe un lote de casetes que ten que dixitalizar, un lote de casetes U-matic, unha centena. U-matic é un formato anterior ao Betacam. Entón, comeza a dixitalizar todas estas cintas e o contido destas cintas fai que peten as máquinas varias veces. Estropéanse, pois, bueno, provocan varios problemas técnicos, non? Bueno, hai que arreglar esas máquinas e despois volven a petar. Digamos que esas cintas provocan unha serie de problemas. Eso é o que pasa na peli, pero despois eu o que quero facer na miña película é crear un diálogo entre o que sae nas cintas e as imaxes do traballo no estudio, as imaxes do traballo de dixitalización. E vos diredes, e que hai nesas cintas, Hugo? Pois nesas cintas, esas cintas foron creadas por unha empresa química francesa que se chama Pechiney nos anos 80 e 90, pois son publirreportaxes, anuncios, vídeos feitos pola propia empresa nas que falan pois das súas ambicións económicas, procesos industriais, non? Digamos que, bueno, son principios dos 90, finales dos 80, bueno, xa era, aquelo era barra libre, non? Era un discurso triunfalista de expansión, de creación de furnas cada vez máis grandes, obreiros traballando, todo cool dentro. Pois eu primeiramente o que quero facer é un diálogo entre as imaxes do traballo creadas por Pechiney e as imaxes do traballo no estudio de dixitalización. As imaxes das fábricas de Pechiney, cheas de homes traballando, de máquinas movendo grandes pezas de aluminio, e as imaxes dentro do estudio de dixitalización. Para iso será moi importante a mirada do traballador, non? Cando empeza a traballar aí, pois nos seus ollos vemos como está organizado todo o traballo dentro do estudio, e tamén vemos como mira as imaxes do arquivo e como despois, nun plano contra plano, nun triángulo, como despois mira o estudio. Nesas cintas, entón, pois un primer discurso que é de expansión, de que cada vez máis, de que hai fume, hai lume, hai moita xente producindo, cando se están dixitalizando estas cintas, están todas as pantallas do estudio cheas deste tipo de imaxes, as máquinas petan e sae unha mensaxe de fatal error, non? Como se fose unha pequena metáfora humorística de baixa intensidade de que a máquina xa non pode con ese discurso. Entón, hai que arreglar a máquina, ven un técnico, un aspecto, aquí a película toma un aspecto un pouco máis media archaeology ou de arqueoloxía de medios, no que vemos o interior das máquinas, como este traballador arranxa a máquina para que volva a traballar, non? Hai que seguir a dixitalización porque non pode parar, e se descubre tamén outro tipo de cintas que foron guardadas polo departamento de prensa, no que se ve o impacto de Pechiney nos medios de comunicación. Entón, o primeiro que ve é a morte dun traballador de Pechiney nunha fábrica de un traballador de Pechiney nunha fábrica de Marignac, en Toulouse, non? Entón, todos os sindicatos saen á rúa cos cascos, non? Os comerciantes das pequenas vilas aplaudindo porque é o principal motor económico da zona. Cando están, bueno, pois como son as folgas en Francia, non? O secuestro do director xeral da fábrica, lumes mil, e cando está o portavoz o voceiro do sindicato explicando as razóns para sair á rúa, denunciando un plan de deslocalización para ir a China, coñecemos a historia. Pois cando está falando o sindicalista, a imaxe defórmase, a máquina peta, fatal error. Como se fora tamén a poñer a esa mesma altura Outro discurso que neste momento, pois, quizás non para min, non para moitos, pero para a maioría da sociedade non ten hoxe vixencia, non? Digamos que, bueno, se perdes un traballo, pois vas a buscar outro. Iso é o que din, non? Non é que eu xulgue iso, eu simplemente poño eses dous discursos ante a máquina da memoria. Claro, eu o que vou traballar moito na miña peli son os xestos do traballo, os xestos do traballo no arquivo, os xestos do traballo no estudio de dixitalización, que poderían ser chamados como os xestos utilitarios, os xestos humanos que teñen unha finalidade, teñen unha utilidade industrial. E tamén quero traballar fora do estudio os xestos que non teñen unha utilidade comercial. Xestos do amor, xestos da familia, da personaxe principal, que imos a seguir tamén con el, e o seu síndrome que sufre el, que é o síndrome de Gilles la Tourette, que é a imposibilidade de poder controlar os xestos, non? Este sí que controla os seus un pouco, pero digamos que noutros momentos tamén sóltase e empeza a facer, pois, cousas así un pouco fora de control, non? E tamén ten unha necesidade para tocar cousas, un muro, un tal, tocarse a sí mismo, tocar a outras persoas, que imos traballar tamén na película, non? E bueno, a película vai ter un estilo así moi de loop, de cousas que se repiten, de cousas que veñen e van, de xestos de traballo que se reproducen, e tamén vou a traballar cun aspecto da personaxe que é que el fai drum and bass. O drum and bass é unha música que se caracteriza por a utilización de breaks, de rupturas no propio ritmo, non? Digamos que en son vaise traballar cos sonidos da propia fábrica, pero os que crea, pero tamén cos que crea el mesmo, cando el é artista, el fai música, el rompe eses beats, non? Eses sonidos, non? E bueno, podo ensinarvos algunhas cousas que Sí, algunha imaxe evocadora que teñas por aí, na que ou inspiradora, sí. Ou Vou compartir a miña pantalla como exclusiva para Cans. E como exclusiva estamos vendo que ai. Esperen, bueno, aquí está un temazo que estaba pasando antes. E teño aquí, bueno, a ver. Debes todas esas facturas que salen aí. Está todo por pagar aínda. Entón, bueno, pois este é un pouco a imaxe de portada da película. Baseime un pouco nun disco dos 90, de finais dos 90 de Bowie, que ten así tamén mirando cara arriba, como fixado, cunha fixación moi forte cara a algo que está vendo, non? Digamos que o estudio, non, entrará en diálogo tamén coas fábricas de Pechiney. Isto é o arquivo de Pechiney. Fábricas, pois este podería ser o estudio, un estudio con son fotos, vídeos que fixen eu non son director de fotografía, eh. É un lugar con moitas pantallas que ben podería semellar a cabina dun submarino, non? Eu estou traballando tamén un pouco niso, non? Pois os xestos van a ser moi fragmentados para traballar eso en montaxe, para crear loops de repeticións. Vai haber unha fixación tamén pola máquina de dixitalización, traballar moi de preto tamén os movementos da máquina, non? Este Didier, e detrás hai como unha estación de dixitalización, un robot que está movéndose. E bueno, podo ensinar tamén un pequeno vídeo, pero antes quería falar do outro aspecto que vai formar parte tamén da película. Na primeira secuencia vemos como Didier vai a traballar a Bruxelas, el vive en Liège, en Lieja. Lieja era unha cidade que tiña moito potencial industrial, non? Entón eu quero que cando el vaya no coche, pois se vexa tamén eses vestixios que están aí na vila aínda, non? Bueno, se alguén viu as pelis dos irmáns Dardenne, Claro. pois as pelis dos irmáns Dardenne, Liexa é así, é verdadeiramente así. É como vivir rodeado de fábricas. Despois pola noite hai moito ambiente en Liexa, eh? Tes un minuto, non te estendas. Pois, mira, vou mostrar un trozo dun vídeo que fixen eu, pero tamén lembrando que non son director de fotografía. Foi unha pequena montaxe que fixen eu. Non sei se son... Bueno, pois aí vai iso. Vale, pois moitas gracias, Hugo. Un aplauso para Hugo Amoedo. Quedo aquí escoitando. Estás escoitando os aplausos? Sí, bueno, emocionado. Bueno, pois moitas gracias por mostrarnos ser tan xeneroso, mostrándonos o teu traballo que a verdad, bueno, particularmente gustoume moito. Quédome aí con esa música de drum and bass por debaixo que teño moitas ganas de ver ensamblada con esas imaxes. Que tes aí detrás? As secuencias da peli? Quen? Detrás da túa parede. Sí, teño pegado aí uns post-its, sí, pero despois non os vexo nunca. Vale. Ese clásico. Ese clásico. Sí, é máis para sacar que para controlar despois. Bueno, pois moitas gracias, Hugo. Convídote a que quedes aquí escoitando. Claro. Grazas. Veña, moi ben. Bueno, dámoslle paso agora ao meu amigo Rubén Coca. Ven para aquí, Rubén. Un aplauso para Rubén Coca. Bueno, faime moita ilusión ter aquí a Rubén en Cans por un motivo, porque Rubén, bueno, hai anos, eu fixen un programa na Televisión de Galicia de curtametraxes, que tempos aqueles nos que hasta había programas de curtametraxes na Televisión de Galicia, e de cine, e de música, e de todo. Agora están defenestrados todos os xornalistas culturales, ou si foron, que mo contaron hoxe, ou están apartados. Ese é un pouco a escenificación do momento que vivimos, non? Entonces, Rubén empezou tamén nos primeiros festivales de Cans con obras coas que competiu aquí, e de repente Rubén afastouse do audiovisual, montou un bar en Ferrol, un bar moi guai, por certo, a Sala Super 8, e a min, por un lado, estaba moi ben, unha gran aportación para a música, pero por outro lado parecíame unha desgracia que Rubén non seguira aportando no cine, porque eu creo que tiña moi boas ideas e que tiña moi boa mirada. Entón sempre que iba ao seu bar, de cando en vez, porque vive en Ferrol e Ferrol está entonces sempre lle decía, bueno, para cando algo, para cando algo. E un día fun e dice, estou preparando un guión e vou a facer a primeira peli. Entón foi unha gran noticia e por eso tiña moitas ganas de que estivera aquí e que regresara a Cans Rubén Coca despois de tantos anos. Bueno, moitas grazas a ti por invitarme aquí, ó. Bueno, contanos un pouco que hai neste guión que, bueno, levou o primeiro premio de guión que concede a Asociación Galega de Guionistas, AGAG, cos que, bueno, compartimos un pouco este espazo e tamén hai un premio de guión, aínda que non trouxeron o roll-up, que tiña que estar aquí, non sei quen, pero non apareceu, pero fágolle publicidade aquí a GAG, que virá mañá, me parece que Enrique Lojo a entregar o premio a mellor guión. Bueno, que hai por aquí, Rubén? Que nos... Bueno, sobre todo moitas ganas de volver a contar unha historia, non? Neste caso de longametraxe. Eu comecei no ano 99, daquela facíase as cousas de outra forma, non? Fixen case que dez curtametraxes, case todas elas en formato fílmico, en 35 milímetros, cousa que gustaríame moito para esta película, pero me parece que vai ser algo complicado, non? Tamén, como ben dis, estiven fixendo, bueno, fixen curtas de animación, estiven probando diferentes formatos ata que legou É unha curta animación maravillosa, a de sí, que gañou ademais aquí en Cans, sí, a verdade que unha orella maravillosa, sí. Sí, a verdade que, bueno, eu en vez de pasar do fílmico ao digital, pasei do fílmico á animación. Foi un como, para min foi máis sinxelo, non? Pero bueno, neste caso veño a presentar este proxecto de longametraxe que como ben dixe, a miña primeira peli. E nada, eu encantado porque antes de empezar xa esta presentación xa teño pois un par de recoñecementos importantes, como é o primeiro premio a mellor guión por acá, que tamén foi seleccionado dentro dos proxectos de talento de Agadic deste ano, e a verdade que de cara a conseguir o que se pretende que a peli poidas facer, pois é fundamental que nada máis empezar pois xa teña estes dous pequenos detalles, non? E nada, é unha peli de xénero fantástico, ambientada aquí na Galicia rural, nun pobo perdido nos Ancares. Ten moita influencia dos mitos e lendas da cultura popular galega, e iso adaptado á miña pasión polo cine fantástico, non? Ten de peculiar que, bueno, os habitantes deste pobo no que está, no que sucede a película, pois viven atemorizados polos medos do propio do rural, destes lugares afastados, eses sons que se producen pola noite, esas convivencias co Co ruido da fauna e da vegetación, pero ao final os protagonistas, o verdadeiramente importante é que teñen que facer fronte aos seus medos internos, non? As súas disputas non tan só veciñais e familiares, senón o medo interior a decidir polo camiño que cada un ten que decidir. Nada, unha historia protagonizada por dous rapaces, Andrea e Saúl, que coñécense desde moi pequenos e que ao longo dos anos pois teñen, digamos que camiños diferentes, pero dentro deste entorno no que hai unha tensión constante entre este hábitat, non, no que habitan, esa tensión constante nas súas relacións persoais, non, porque é un mundo moi moi pechado, pois intentan saír adiante bueno, as relacións persoais, non? Bueno, o interesante desta historia pode ser que plantexa, digamos, unhas realidades diferentes á nosa visión do mundo real, non? Ese é o maior reto que penso que ten a película, non? Que mistura a realidade e outros mundos que eu penso que poderían ser reais, pero que non podemos palpalos, nin demostralos, nin serán fáciles de demostrar, pero para iso está o cine, para poder imaxinar en este caso hai diferentes realidades que ao final conflúen nunha. Perdona, eso que estamos vendo son algo de influencia de imaxes ou que? Sí, hai unha mezcla de imaxes de localización. Estos son ilustracións que fixen expresamente para o proxecto, para poder sacar adiante o proxecto. Están feitas por Rita Gutiérrez, que é unha diseñadora e artista ferrolá tamén. Por exemplo, o río ten moita importancia na película como lugar de encontro, como esa metáfora do transcurrir do tempo e do destino. Bueno, é unha historia que ten moito que ver sobre todo co ser humano. Eu defino como un thriller intimista, porque o fin non é tanto descubrir o quen matou a quen, ou, porque hai mortes, pero sobre todo eu quero destacar que hai moita vida nesta película, pero o fin non é descubrir quen está detrás do asesinato ou das mortes que pode haber, senón que o fin é saber cales son os motivos polo que as persoas fan determinadas accións, non? En este caso hai moita tensión dende a primeira páxina ata a última, é o que se nota sobre todo na película, moito misterio, pero ao final o misterio que tanto nos rodea ao final é o fundamental. Eu penso que os maiores misterios son os que vén dun mesmo, non? E isto, quero dicir, bueno, estes premios que levaches servíronche para buscar algo de financiación, tes parte de produción, como está isto neste aspecto? Bueno, a primeira pedra ponse hoxe, por fin, aquí en Cans, e agradézoche moito a convidarme aquí a presentalo, porque este ano é moi difícil para levantar proxectos, pero bueno, de momento as expectativas non poden ser mellores porque bueno, xa ten estes dous recoñecementos sobre todo por parte dos guionistas, da Asociación de Guionistas, e por parte da Agadic, que, bueno, son xente que sabe o que fai, non? <laughs> Non podo dicir outra cousa, non? Pero sabemos que é complicado, temos o caso de Jaione, que tardou 8 anos casi en 10, comentaba, decía onte. Eu agardo, pois, non sei, sendo optimista, tardar un pouco menos, non? Pero non sei. <laughs> Non sei que será, bueno, non sei, aquí queda grabado, entón xa veremos ao final como vai a cousa. Simplemente buscar un produtor que teña a mesma visión, que lle guste o guión. Eu o que sí é que a xente que o liu quédase coa historia, a verdade é que gustaríame moito que se fixera. É unha película, sobre todo, que ten a doble vertiente de cine, digamos, de autor, que eso sempre está nas miñas pelis, e tamén ten a parte de, digamos, de comercialidade, porque é unha historia que eu penso que é moi universal, non? Porque trascende o local, que é o que a min gustaríame, que os temas son universais, son o amor, o desexo, a venganza, eses caminos que un toma, as decisións, non sei, son cousas que son. totalmente exportables a calquer parte do mundo, non? Dicías, quero dicir, canto tempo levas con este guión traballando? Bueno, pois, chámase Detrás da luz, que se nos olvidou sí, o título. Detrás da luz. Levo, a ver, comecei a escribilo en outubro do ano pasado. A cousa é que remateino para mediados de marzo, aí foi cando chegou o da pandemia, non? Entón, claro, eu estaba xa preparado para sacarlo adiante en marzo, non? E despois nos encerraron a todos e aí deume tempo a darlle moitas voltas tamén, e a verdade é que, bueno, a min serviume personalmente para afianzar sobre todo cousas que tiña máis en dúbida, pero bueno, servime deste tempo. E agora é o punto de partida, a partir de setembro, pois nada, presentalo a festivais, acabo de inscribilo en Sitges, agora toca, se as condicións se manteñen, por exemplo, neste caso o Festival de Cans é un claro exemplo de que se pode facer perfectamente cultura de forma segura, pois agardo que pois nese percorrido pois algún produtor, algunha produtora pois queira facer frente a este proxecto que é ambicioso, non ten moito orzamento, a verdade, sei a situación nas que estamos está bastante medido, e nada, nesas estamos. Solo unha última pregunta, quero dicir que aquí hai moitos actores e actrices, lle vai interesar, xa tes casting? Teño pensado personaxes sí, e actores xa pensados para, pero depende dos pasos que demos coa produtora que sexa. Bueno, pois nada, pois moitas gracias por escoitar o proxecto de Rubén. Nada, gracias a todos vos. Bueno. Gracias. Moi agradecidos por terte aquí, Rubén, gracias. Flis, Flis, banda sonora de Cans, Flis, Flis. Bueno, está por aí Anxos Fazáns? Vale, vamos ir combinando un pouco presencia física e virtual para que así vamos cambiando de pau. Bueno, gracias ao proxecto de Rubén, e agora vamos a escoitar tamén a outra vella coñecida do Festival de Cans, donde participou xa coas súas curtas, donde tuvemos o honor de estrear o seu filme, o seu primeira longametraxe, A Estación Violenta, e temos por aí Anxos Fazáns, estás por aí? Hola, sí. Un aplauso para Anxos Fazáns. Bueno, Hola. Bueno, Anxos, contanos un pouco as liñas discontinuas, que é o que estás traballando aí nestes momentos. Vale, cóntovos. Pois é a miña seguinte longametraxe, que levo desenvolvendo... Escoitádesme, sí? Sí, perfectamente. Genial, vale. Non escoitaches como te aplaudíamos? Sí, o que pasa é que teño á vez aberto o YouTube donde vos vexo. Ah, vale. E o Zoom, entonces é un pouco peculiar, vale. Pois estábamos contando, nada, que estou preparando a miña seguinte longametraxe, xa levo en desenvolvemento en realidade, pois, prácticamente desde que acabei a Estación Violenta, o que pasa que primeiro pois, con traballo leve e agora xa moito máis intenso. Pero bueno, tamén pensando que me vai a levar moito tempo, no? Levar adiante o desenvolvemento. As liñas discontinuas é unha película de ficción que fala do encontro de dúas personaxes, unha muller de 50 anos e un rapaz trans de 25. É un encontro que se produce nunhas circunstancias bastante improbables e complicadas, que tampouco agora vou a profundizar moito porque aínda está desenvolvéndose o guión. Pero bueno, é unha peli como moi centrada neso, no encontro de personaxes, na intimidade deses personaxes, e nas emocións. Agora mesmo atópome desenvolvendo e traballo sobre todo co tratamento da película. Aínda que é certo que existe unha versión de guión completa, porque tiven a axuda de Agadic a escritura de guión de talento do ano 2019, o ano pasado, que gracias a eso puiden escribir unha primeira versión de guión. O que pasa que realmente logo, para traballar nese desenvolvemento, prefiro volver ao tratamento e traballar desde o tratamento, no? Que é como un traballo máis de estrutura e de creación dos personaxes que Que logo derivará, espero que de cara a este fin de ano, ter unha versión de guión xa sólida, no? Todo este viaxe, por certo, <laughs> despois da Estación Violenta, montei unha produtora con Silvia Fuentes, somos Sétima Media, levamos pois 2 anos constituídas e este 2020 está a ser o primeiro ano no que, bueno, empezamos a producir proxectos propios. Un deles o de Ángel Filgueira, que vos falará despois, e tamén estamos con desenvolvendo este proxecto de ficción, no, como productora, o meu seguinte proxecto. O que pasa que tamén estamos na búsqueda de coproducción, porque é un proxecto bastante grande, ou que ten, bueno, a idea de selo aínda se está desenvolvendo, entonces veremos en que deriva todo, pero sí que nos interesa buscar coproducción en principio nacional, veremos tamén si internacional, non o sei. E está nunha fase moi inicial de desenvolvemento, como vos digo. Agora mesmo estou traballando sobre o tratamento e sobre todo aplicando a labs de desarrollo, a festivais con apartados de desenvolvemento nos que traballar con outros guionistas. Xusto agora en setembro, dentro de 15 días, estou en Sources, que é como un encontro, pois, de guionistas de varias partes do mundo para traballar precisamente os desenvolvementos de proxectos, compartir un pouco o proceso. En estas andamos, non sei se hai preguntas, que non sei como sí, estou un pouco dispersa. Sí, quería preguntarche porque pensaba estar aí con vos hasta fai unha hora, entonces acaba de ser un pouco así. Sí, vivimos neste mundo que non se sabe o que vai pasar dentro dunha hora, pero sí, estamos preparados para afrontalo e para terte igual aquí e compartir o teu proxecto. Íbache dicir, non tes de momento ningunha imaxe evocadora ou algo que poidas falar sobre a onda sí da peli, como queres andar ou donde que te influi, algo que nos comentes? Sí, vamos a ver, no meu caso non teño ningún teaser, nin imaxes gravadas aínda, porque o meu proceso é así un pouco particular, tardo moito en atopar os espazos, o que vos decía, traballo como moito sobre a creación dos personaxes, entonces é un pouco difícil de colocar en imaxes, pero teño algunhas imaxes, tiña pensado compartir con vos un mood board co que traballo, entonces vou a ver se podo compartir aquí. Ah, moi ben. Como se fai? Compartir pantalla. Sí. Xa. Vale, creo que vedes ahora este PDF. Sí? Sí, vemos. Vale. Bueno, pois nada, realmente vou ahora mismo ao meu xeito de mostrar en imaxes o proxecto é sobre todo a través de referentes, buscando, pois eso, imaxes referenciais, sobre todo a estas sensacións que busco, aos temas sobre os que busco traballar. Por agora non teño casting pechado, nin localizacións pechadas, entón é como bastante complicado atopar esas imaxes para falar do proxecto. Bueno, entonces esta portada, que sí que é unha imaxe que atopei buscando en casa e que son eu con un espello, como vedes, busco un pouco pois, que se vexa que é un proxecto, pois eso, que fala da intimidade das persoas, así. E logo, pois, con imaxes de outras pelis, vou como buscando imaxes que me axuden a falar dos temas que eu quero falar, no? Por un lado, dentro da película é importante o lugar da cidade, que en principio será Vigo, <laughs> esta cidade, aínda que eso, hai como moitas cosas abertas no proxecto aínda, pero é importante a idea de cidade como lugar no que conflúen moitas persoas, un lugar de velocidade, de que, bueno, que moitas veces xera ansiedade e que no que é complicado habitar por momentos, que pode ser un pouco cruel, sobre todo cando se fala de clases baixas, de traballos precarios, bueno, a velocidade da cidade contemporánea. Logo tamén é moi importante o tema da construción de xénero, xa que un dos meus personaxes é un rapaz transxénero, non binario, que, bueno, este é un tema sobre o que levo traballando os últimos 3 anos, tamén dende documental, bueno, dende a investigación, levo como 3 anos coñecendo persoas transxénero non binarias, analizando filmes que tratan esta temática e un pouco investigando cal é a representación da cuestión transxénero no cine. E é tamén algo sobre o que me interesa falar e que creo que está bastante vinculado á construción da cidade e tamén ao seguinte, que é a construción da madurez, que é o meu outro personaxe, unha muller de 50 anos. Falo de construción sempre porque creo que tanto o xénero como a madurez, sobre todo no caso das mulleres, no cine está tratado sempre desde moitos tópicos. Entonces, esa construcción que son os tópicos é algo que me interesa investigar e desarmar un pouco. Entonces, os meus personaxes, tanto esta muller como o rapaz, intentaría chegarme a eles desde cero prexuizos e desde intentar desarmar os tópicos que habituais en estes persoaxes, que é un pouco esta última imaxe que fala do fracaso das construcións, do fracaso en xeral bueno, isto é como unha visión moi persoal, pero para mí estamos nun momento de cambio no que hai como certas cousas que estamos vendo que non funcionan, que igual pois, a propia construción das cidades, a construción dos xéneros, as construcións de tantos tópicos que ao final son demasiado limitantes, bueno, todo vinculado co capitalismo, demasiado destructivos e que nos limitan como persoas. Entonces, de todo isto quero falar a través destes personaxes e deste encontro. Como non vos vexo, non sei se estáis aburridísimos. Sí, no, estamos seguindo con interés e aquí sola. E no, parece moi interesante. Estaba notando. E logo tamén a nivel estético, as últimas imaxes que vos vou a mostrar, que xa vos digo, son todos referentes de outras pelis, que por aí andan os títulos das pelis, o que pasa que veredelas en pequeno, pero bueno. A nivel estético, volvo a traballar moito co corpo, coa fisicidade dos personaxes. E logo coas sensacións, o sea, cos sentidos. Entonces ten tamén unha presencia narrativa e estética importante a auga, o son e os sabores tamén. Pois xa digo, todo isto está en construción, a ver como acaba construíndose na película, pero bueno, no meu proceso de traballo sobre o guión, estas cousas son importantes e son imaxes que teño moito en mente. E por último hai unha colección de imaxes de Instagram que tamén me parece que falan un pouco desa atmosfera que quero construir. Volve a haber moitos espellos, corpo, personaxes que se ven uns a outros a través de espellos, bueno, unha búsqueda que estou facendo aí de atopar esta linguaxe tanto narrativa como estética. Pero xa digo, estou como nunha fase moi primeira do proxecto, entón por agora teño imaxes de outros para falar de todo isto. Bueno, pois parécenos moi interesante esta exposición que acabas de facer, inda que o proxecto este aí avanzando, pois é xusto un pouco o que buscamos aquí, non? De que nos expliques o proxecto, a onda por onde queres ir. Encántame esa frase do fracaso das construccións, mola incluso para un título de unha peli, non sei. É un tema, é un tema. É un tema e moi interesante como desenvolveches ti. Ademais, bueno, está moi ben eso que eres moi valente meténdote a montar unha produtora para intentar sacar os proxectos adiante. Pois moitísimas gracias pola túa exposición, Anxos. Un aplauso para Anxos Fazáns. Gracias. Bueno, sigue por aí escoitando, Anxos. Agora vamos con Manane Rodríguez, que é a nosa homenaxeada ao Premio Pedigrí tamén, que recollerá esta noite, Manane. Pasaches o flis aí. Flis, vale. Gracias. E entonces, aproveitando que a tiñamos para o Premio Pedigrí, pois, eu creo que sí que se pode quitar. Eu non vou quitar, pero eu non vou quitar que xa teño unha edade e por si acaso. Entonces, bueno, aproveitando que Manane estaba por aquí con nós e que sei que anda aí nun proxecto bueno, anda en dous, en realidade, que se temos tempo igual tamén nos conta un anaco. Entonces, pero sobre todo, bueno, o que queríamos é que nos contase de las esclavas de la Casa Salvañach, que é un tema que a mí me pareceu moi interesante tamén desde esa perspectiva do cine de Manane, de sempre personaxes mulleres, sempre desde esa mirada feminista, creo eu, e un pouco reivindicativa de moitas historias como esta que vos vai contar do que vamos a falar aquí. Benvida, Manane. Nada,. Encantada de estar aquí. ¿Esto funciona? Esto sí, eu creo que sí, pero pega un pouco máis por si acaso. Sí. Encantada de estar aquí, encantada de recibir el premio en un festival tan especial como el Festival de Cannes y sobre todo encantada de que puedan hacer esta edición, aunque sea recortada, pero que puedan mantener la continuidad. Pues les contaré el proyecto en el que estoy, el proyecto de ficción en el que estoy trabajando, que se llama As escravas da Casa Salvagnac, que en realidad es una historia que surge. Yo estaba leyendo un libro de historia, siempre me llama mucho la atención la idea que tiene el mundo de Uruguay, a diferencia de Argentina, de que es un país pacífico, de gente amable y encantadora, y los argentinos ya los conocen, entonces todo así. Y entonces me puse a leer, y en esa me topé con en un rincón del libro, me topé con que lo que me habían contado a mí desde siempre en el instituto, desde siempre en todas partes, de que la acumulación capitalista en Uruguay se hizo a través de la ganadería, pues no era así. Que se había hecho a través del tráfico de esclavos, una cosa para mí absolutamente novedosa y que me cerraba una cantidad de preguntas que yo había hecho a lo largo de mi vida desde pequeña. Por ejemplo, ¿por qué en Uruguay el candombe, que es una música popular, es folclore nacional y en Buenos Aires no? Cuando digo Uruguay no, digo Montevideo. ¿Por qué en Montevideo y en Buenos Aires no? No sé la respuesta, ¿no? Te sacaban de en medio. ¿Por qué los uruguayos somos de piel un tono más oscuro que los argentinos? Bueno, pero lo que pasa es que en Uruguay hubo negros y no los matamos. En Argentina los mataron a todos. Estas eran las respuestas que me daban. Pero aquí, que fue el puerto, Montevideo fue el puerto que tuvo patente de corso del rey de España por 1700 y algo para el tráfico de esclavos. Esto quiere decir de que todos los esclavos legalmente que entraran en América, porque el esclavismo era legal, entraban por Montevideo. Y entonces, naturalmente, muchos se quedaban por ahí, y esta es la razón del color, la razón del folclore y muchas otras razones. Entonces, como el Uruguay tiene varias mentiras en su historia, por ejemplo el prócer, el que está en las monedas, en realidad nunca quiso ser uruguayo y se fue del Uruguay, y es el prócer de la patria. Como siempre hay unas ciertas incoherencias, me puse a investigar y encontré una historia de dos esclavas, una historia juzgada, un caso juzgado en 1821, el caso de dos esclavas de la casa Salvagnac. Salvagnac era el que llevaba, era un catalán que llevaba todo el tráfico, porque tenía barcos, porque bueno, controlaba todo el sistema. Y la mujer de Salvagnac, que se llama Celedonia Wills de Salvagnac, sorprendentemente era coruñesa, era descendiente de suizos, pero nació en La Coruña y vivió en La Coruña. También el tema del tráfico de esclavos en La Coruña es un tema tabú, y realmente me está costando muchísimo conseguir información, así como de Uruguay he encontrado cosas sueltas. En el momento que encuentre algo lo meto, pero no lo estoy encontrando. A lo mejor alguien sabe que lo meto y no me lo da, pero bueno, lo del Banco Pastor, Barriga de la Masa y todo eso se sabe que está vinculado. Pero el señor Wilch no figura en ninguna parte. Bueno, lo cierto es que es un caso dramático que ocurrió en el país. Unas esclavas que eran maltratadas como todas las esclavas, eran tratadas como trata de blancas, ¿no? Como la trata de mujeres, porque en Uruguay en realidad no hay minas ni hay nada. Esos pasaban por Montevideo y se iban a Perú, a Chile, a Bolivia. Los llevaban porque era el puerto de entrada. Pero en Uruguay eran esclavos domésticos generalmente, que los tenían en trabajos de las casas. Entonces los esclavistas elegían a las esclavas, las elegían menores, las elegían muy guapas, y se las tiraban en casa. Era una cosa conocida. Entonces, bueno, un poco es esa historia, no tiene nada que ver con mi mundo interior ni con mis sensaciones, pero sí tiene que ver con algo que me preocupa, que es la injusticia, ¿no? Y sobre todo la mentira institucional prácticamente, que se establece sobre algo que avergüenza a una sociedad y entonces lo tapa. Como tampoco nadie se fija mucho en lo que pasa en Uruguay, es un país pequeño, lo puede tapar tranquilamente. Y yo creo que, por ejemplo, el hospital, uno de los hospitales más importantes, lleva el nombre de un esclavista, avenidas que tienen nombre de esclavistas, hay corrientes que dicen no hay que cambiar las calles, porque sería cambiar la historia, pero bueno, nunca fue la historia una calle, siempre ha sido un homenaje a alguien, y tener tantos esclavistas homenajeados... Pega un pouco máis porque si non... Y tener tantos esclavistas homenajeados es un poco vergonzoso. Hicimos un cartelito para las presentaciones, porque claro, es una película muy complicada, porque Montevideo no se parece en nada a como era en 1821. Va a haber que hacer unas ciertas construcciones digitales y estamos trabajando en eso ahora, viendo cómo lo podemos hacer, porque yo tengo la impresión, y me gustaría confirmarlo, lo que pasa es que también los confinamientos son allí y no he podido todavía recoger alguna información, pero creo que se podrá rodar Montevideo en Galicia, en los pueblos estos que tienen las mismas calles de piedra que tenían en Uruguay entonces, porque hay un modelo en Uruguay que es Colonia de Sacramento, que la montaron en una ciudad que fundaron los portugueses en 1600, a principios de 1700, y se parecen mucho a las calles de los pueblos de aquí. Pero vanche cambiar o micro porque parece que... Ahora? Sí, vale. Sí. Porque parece... Es un tipo de producción bastante complicada para nosotros como productora. Por eso este año lo hemos dejado para hacer gestiones con productoras, con alguna productora internacional. Tenemos socio en Montevideo, naturalmente, pero no es suficiente, porque la parte digital, digamos, se lleva una parte enorme del presupuesto, y la parte de decoración en general, a pesar de que cuento con una de las mejores directoras de arte que es de aquí, que es Marta Villar, que fue capaz de construir en migas de pan la cárcel en Sada, y las propias presas que estuvieron años me preguntaban en qué parte de la cárcel había rodado, y fue capaz dentro de un decorado natural construir una cosa con mucha verdad. A pesar de eso, es una cosa de una cierta complejidad, rodar entre pantallas verdes, en fin, a mí esto me aterroriza, pero bueno, es esa la historia, es la historia de dos mujeres, de tres mujeres en realidad, una Celedonia, la esclavista, y dos esclavas que viven como pueden esa situación de presa para siempre, ¿no? En una casa, en una familia que hace todo tipo de abuso, que era lo normal en las esclavas, y que en un momento dado quiere fugarse, como es lógico, y las cosas se complican para las tres. Vamos a ver. Vamos a ver qué tal va. Tes algunha imaxe? Por certo, moi chulo ese cartel, non sei quen che... No, no me lo hizo nadie, ese cartel lo robé. Ah. No, pero no lo robé de un cartel, que a lo mejor ni lo robé, porque es una pintora uruguaya que era sorda, que se llama Petrona Viera, que pintaba, nació el año que nació mi abuela, en 1896, en Montevideo, y hacía el planismo este, hacía todo, unas cosas preciosas sí, esta mujer. Bonito. Y probablemente ahora esté en dominio público. Y entonces me encontré con esta negrita y hizo Bernardo Loira, que trabaja habitualmente con nosotros, ahora está trabajando en Madrid en una distribuidora, pero que ha trabajado mucho con nosotros y que tiene así un buen ojo y buen gusto, fue el que le puso, intervino el cuadro, se llama, y le puso la sangre, porque la historia tiene sangre, es una historia de una cierta violencia, y es precioso. Muy bonito, sí. Tes algunha imaxe máis tal ou de momento solo estás aí? No, porque tengo imágenes, pero son todas parceladas. Todavía no sé cómo va a cerrar, porque tengo imágenes de Colonia, por ejemplo, que no las he traído, en donde se ve, a mi gusto, que el suelo y parte de las paredes podría ser asemejable a algunos pueblos de Galicia, al que hay en algún pueblo de Galicia, igual en otra parte, pero vamos, aquí concretamente varios. Entonces tengo que confirmar que si ruedo ahí y pongo un poco de verde por los lados, puedo avanzar, digamos, puedo rodar la ciudad al fondo. Y entonces esto estaba listo para estar ahora, porque ya lo habíamos apalabrado con una gente en Uruguay para hacerlo, pero el problema es que no pueden, porque tienen también confinamientos bastante estrictos, sí. Y que no son obligatorios, pero que la gente los hace, y entonces no han podido juntarse uno de efectos de allí, que es el que nos va a asesorar, independientemente que lo haga o no, con el fotógrafo que va a ir a unos ángulos que yo le dije más o menos, va a ir a fotografiar ese lugar. En el momento en que esté confirmado que pueda ser, pues entonces ya buscaríamos aquí y a ver si todo casa. Desde luego para nosotros es lo más complicado. Nosotros hacemos cine realista y normalmente rodamos en decorados naturales, naturalísimos, y esto va a ser una locura de confinamiento, ¿no? Pero creo que es una historia que merece ser contada por los uruguayos, por saber cómo se vivía en América en esa época, la cacería que organizaban por África, el negocio que era aquello, de ida y vuelta, ¿no? Traían para Europa, traían esclavos y después lo cambiaban por cueros y cosas para Europa. Era un negocio redondo que en el caso de los Albagnac se acabó en el 1921, pero en el caso de Uruguay recién hasta el 40 o 50 no dejó de haber esclavos, ¿no? Fue uno de los sitios más tardíos en terminar con la esclavitud. No le gustaba pagarle a la gente. Entonces todos los trabajos de la ciudad lo hacían esclavos. Bueno, pois moitas gracias. Bueno, si te consola un pouco, en España tamén hai nomes de rúas adicadas a reis que fan cacerías por África. Si te consuela un pouco. Bueno, pois moitas gracias, Manane, un aplauso. Gracias a Manane por presentarnos aquí las esclavas de la Casa Salvañac. Agora temos a Ángel Filgueira por aí. Sí, bueno, vamos a conectar, deixamos a Os Ángeles para el final. Ángel Filgueira, estás por aí, Ángel? Sí, hola. Que tal, Ángel? Ángel que, bueno, tuvémolo, bueno, hai 2 anos, creo, en Cans, presentando a súa a súa primeira película, que era Sevilla y Gomorra, si era así o título, verdad? Sí. Bueno, a peli finalmente despois non tuvo moito recorrido, pero eu era moi fan da peli, teño que reconocelo, porque gustoume moito, creo que tiña moitas capas e creo que era un intento arriscado e atrevido, non? Bueno, de unha persona que facía un debut. Bueno, Ángel, contanos un pouco que hai aquí, en que fase estás e como estás co teu proxecto que se chama Cando toco un animal, non? Sí, pois con Cando toco un animal estamos nun proceso que temos un guión, temos un casting aí pechando o casting e no proceso de financiamento, pero xa está bastante avanzado. Teño un teaser que logo mostrarei, pero bueno, cóntoche un pouco. A peli vai sobre un triángulo amoroso sexual, digamos, podría ser algo típico, pero está tratado como moi dende o realismo da xuventud galega actual. Máis que como un triángulo, como unha historia de triángulo, é máis como ver e confrontar a tres persoas diferentes, tres personaxes que serán tres intérpretes, e ver como confluen pois esas tres personalidades diferentes, o desexo, os tres corpos, como vai derivando en diferentes momentos, o sea, o tema do corpo e o tema do tempo son como dúas claves neste proxecto. Bueno, non dixen, pero é unha película en principio de ficción ou de non ficción, por esto de sí que hai unha historia, sí que hai un guión, pero todo tratado moi aberto e moi dende a verdad, entonces veremos como é esa deriva. E bueno, pois estamos arrancando con esta peli, con Sétima Media, é como, síntome como nunha segunda primeira película, porque sí que Sevilla foi como moi dende o individual e agora como é unha peli pequena tamén, pero coa estrutura máis grande, cun proceso máis longo. E, bueno, moi emocionado agora mismo con esto, e, bueno, vouche contar todo o proceso de guión, se che parece, todo o proceso de creación dende o principio. Eu traballo moito, sin buscalo un pouco, pero traballo moito dende o biográfico, xa pasou en Sevilla e Gomorra e pasa agora aquí de outra forma, máis distendida. Entón, pois, tiven unha serie de experiencias persoais con respecto a estos temas, triángulo amoroso, diferentes experiencias sexuais afectivas que me marcaron e que tiven a necesidade de apuntar. Eu traballo moito tamén na miña vida e no meu traballo co diario, co apunte, gústame como rexistrar, apuntalo todo, son un pouco maniático nese sentido. E bueno, unha serie de diarios que fun construindo, que foron derivando co tempo en algo que parecían secuencias, o sea, é gracioso porque chego a esta película dunha forma moi orgánica, non como estructural, sino como un fluir que de repente aparecen unhas secuencias, o que era un diario convértese nunhas secuencias, de repente teño como unha especie de guión con moitas secuencias, claro, porque este proceso era como moi orgánico e como moi acumulativo, e logo nese estado, nese guión como moi tocho, cando vou non sei que ano foi, foi ano pasado, creo, non? No, no 2018, o de Novos Cinemas. 2018, sí. Sí, creo que o de 2018, os Novos Cinemas Lab, que cando chego con este proxecto, que está como moi bruto, é a primeira vez que o comparto así e que recibo un feedback e doume conta de que teño que quedarme co fundamental, no? Vendo tamén como moi dende o persoal é moi fácil como acumular secuencias de experiencias que queres contar por estar moi cerca do persoal, entón como foi unha escritura moi dende o grande ao pequeno, dende as moitas secuencias a condensar,. o que estiven facendo nestes anos. De feito, como ten como un carácter moi literario en algúns sentidos, porque esa condensación viu o seu reflexo nun capítulos, a película está dividida en 5 capítulos, que correspóndense a 5 momentos desta relación. Non quería tampouco facer como unha narrativa directa así, sino máis ben fragmentada en 5 momentos. Parecía máis interesante saltar a ese diferentes momentos dese triángulo, ver como vai cambiando o triángulo, como van colisionando os intereses desas persoas, os sentimentos, o trato afectivo. Bueno, nese punto estou agora, pero todo o proceso, a min gústame traballar con todo o proceso moi aberto. É dicir, teño un guión, agora mismo, con un guión máis serio, máis claro do que quero contar, bastante literario, de feito, que eu utilizarei para traballar como un mapa, no? Eu utilizarei este guión como proposta, unha proposta para os actores intérpretes, gusta decir intérpretes porque é importante que traballen moito no personal estos intérpretes para ver en que derivan estas situacións, estos capítulos, estos momentos desa relación, e ver como traballar esa verdad dende os tres intérpretes. Bueno, de feito, o guión vai cambiando conforme vai cambiando o casting, porque gústame visualizar unha persoa e según como é esa persoa vou escribindo a partir de eso, e logo, eso, gústame traballar co guión como unha ferramenta sobre a que crear enriba esas situacións. E teño un teaser con un casting previo que Sí, ponos aí unhas imaxes entón para ver que... Sí, ten un teaser que gravamos o ano pasado, pre-COVID, moi bonito, que vou vos a compartir agora. A ver, share. Share. Está, no? A ver. Aí vai. Nesta casa hai un gigante. E ese gigante cuida dun montón de nenos, como se fora unha guardería que sexa como Valencia, que tiraron de aquí. Tiño que largar. Colleu a ventana e baixouse desta casa el primeiro. Pois nada. Vale, é unha cousa que acabo de ver o teaser, outra cousa é que fai pouco. Como isto ten que ver todo cun tema moi biográfico, pois tamén, como vedes aí, combino o meu rexistro persoal tamén, non sei na película final se isto que presencia terá, pero sí que me parece interesante como nun plano como moi de sensacións, pois introducir tamén un rexistro persoal que eu vou facendo. Bueno, pois bueno. Eso era. Bueno, pois moitas gracias por compartir con nós este teaser, Ángel, e esta exposición. Estaremos atentos a como evoluciona o filme e que, bueno, e que poida sair adiante unha vez pasada esta era COVID, que a ver si non nos curta moito a todos. Moitas gracias, Ángel. Un aplauso para Ángel Filgueira. Bueno, sigue por aí Ángel, agora vamos a escoitar a outro Ángel, Ángel Santos. Un aplauso para Ángel Santos. Bueno, Ángel tamén o tivemos en Cans no seu momento. Hola, con las altas presiones e agora, bueno, vai afrontar a súa segunda película, bueno, que se vai chamar, bueno, sabedes que aquí moitas veces presentamos pelis con títulos que logo evolucionan, logo cambian. Sí, pero bueno, así chegou a noite o título da peli que, bueno, que nos vai expoñer Ángel aquí, bueno, o traballo e na fase que está. Gracias por vir, Ángel. No, gracias a vos por Somos moi fans de Hugo Amoedo, verdad? Somos moi fans, sí. De feito, el non dixo nada, pero estamos aí tratando Estábase de botarlle rindo unha moito. man. Era un chiste particular. Sí. Bueno, dous de Redondela, dous de Marín, ou case de Marín. Bueno, é un bo plantel, eh. Sí. Bueno, pois sí, bueno, gracias por lo tema do ordenador, que esto en realidad se debe a miña indecisión de non saber ben nunca que mostrar, que non mostrar, entón trouxen aquí imaxes. Así chegou a noite, pois veño de alguna maneira pensando, escóitase ben, non? Sí, que sí. Sí, non? Sí. Vale, guai. Veño pensando nela máis ou menos, eu son moi lento, eso é o primeiro que hai que dicir. Igual dende as primeiras notas son de 2016, máis ou menos, dese verán, aínda que quizáis ata 2017 non se empezan a concretar. Dende aquela, pois, de alguna maneira dinlle forma, a primeira forma a un tratamento, pero estivo máis ou menos en reposo, non? Porque ten que ver con moitas cousas ata o ano pasado que arrancou máis, bueno, de maneira máis seria, por dicilo así, non? A construcción dunha primeira versión de guión. Esas primeiras notas quizáis tiñan que ver con a idea de pertencer ou non pertencer a un lugar, ou de habitar un lugar, ou de ser capaz de alguna maneira de habitar múltiples lugares, e que eso leva a unha sensación un pouco de desarraigo no fondo, non? De ese poder pertencer a calquera sitio é case como non pertencer a ningún, non? Pode ser algo positivo, pero pode ser algo máis ou menos triste tamén se o pensamos. E me interesaba traballar esta sensación, de esta búsqueda de pertenza, a través de alguén que de alguna maneira está buscando a súa desaparición, por dicilo así, non? Está buscando non pertencer a ningún lugar, non? É unha persoa que deixa o seu entorno coñecido para refuxiarse, neste caso nun pobo da costa galega, cunha excusa, non só coa excusa de escapar, senón cunha excusa de el escultor, ceramista, sobre todo, monta un taller nunha zona un pouco para dinamizar socialmente a súa contorna, pero este taller pouco a pouco se revela que moi pouco exitoso, sobre todo porque o que fai é dar un par de clases a semana a unhas cantas señoras do lugar, pouco máis e traballar nas súas propias pezas, pero que de alguna maneira cada vez lle interesan menos, non? Este sería o noso protagonista, pero claro, todo esto, estas notas, estas ideas tamén teñen que ver con outras cousas que pasan antes. Eu, a diferencia do que comentaba Anxos, que dicía que lle costaba atopar os lugares, no meu caso pasa o contrario. Eu ata que non teño un espazo que habitar coa película non empezo a pensar nesa película ou non empezo a escribir, ou de alguna maneira as películas saen dos lugares, non? Eu creo que foi, pois eso, alrededor de 2016, 2015, xa non lembro, que este Pablo Barreiro, un escultor de Meaño, de Dena, amigo, mostrounos a outros amigos o lugar que el estaba vivindo e traballando nese tempo, facendo isto que vos contei, facendo o seu taller de cerámica establecido alí, facendo cursos para xente, traballando nas súas propias pezas, non? Levounos por toda esa contorna de Dena, en Meaño, amosounos o lugar, e de aí xurdiu un pouco a miña idea de película, non? Bueno, isto ten que ver co título, que trouxen moitas imaxes, pero dunha maneira un pouco. Isto é un intertítulo dunha película de Man Ray, que de alguna maneira, espera, que non sei utilizar estes ordenadores, perdón, que serviu de inspiración, non, para empezar a pensar tamén na película. E claro, eu teño pois moitas fotos de localizacións. Non sei, hai unha maneira de abrilas todas, alguén sabe como funciona isto? Ou vou dándolle un control, a ver, control E. A ver se abre. Non sei se pode ir pasando, creo que sí. Isto é unha antiga telleira que é onde Pablo tiña o seu taller, e que basicamente era a típica reforma da Xunta como para utilizar o espazo de maneira museística, pero que queda un pouco abandonado, de feito só servía para o taller de Pablo nese caso, para un banco de alimentos local que se xuntaban alí, ademais aí está o banco de alimentos das Rías Baixas, bueno, non se ve moito. Como vedes hai como os fornos, todo isto está nun entorno de marismas, máis ou menos apartado, que era unha zona moi rica en telleiras. De feito, hai moitas chemineas que se poden ir vendo, chemineas de ladrillo ao longo da costa. Este é un pouco a contorna. Hai varias fábricas estas que agora están en desuso, só queda como algunha fábrica, pero moito máis moderna, é dicir que fan pezas de ladrillo de maneira como mecánica, non? Bueno, destes lugares empezou a xurdir a película, non? De cousas como a terra, como os camiños que se cruzan, de alguna maneira de fantasear con esta posibilidade de perderse, non? Ou de mudar, non? Finalmente, a través de todas estas cousas, a película falará de moitas cousas, non? Falará desto, falará do traballo, falará do traballo artístico, pero tamén do íntimo, non? E sobre todo da identidade, non? De alguna maneira a película é unha película sobre a identidade. Un pouco tamén isto que comentaba Anxos da construcción, non? De somos como somos, por que serie de decisións, esas decisións son inmutables, a nosa construcción é só unha, ou somos múltiples, non? De alguna maneira. Creo que todo esto tamén está relacionado, moi relacionado co mundo no que estamos habitando, moi conectados ou hiperconectados, pero ao mesmo tempo moi aillados, non? E de alguna maneira esta persoaxe que me interesa está buscando a desconexión, non? Para atopar outra cousa, pero buscando esa conexión, non? Entón, bueno, de todas estas moreas de restos de cousas, xorde un pouco a película. Tamén nese tempo, este personaxe, inspirado en Pablo Barreiro, chámase Pablo, o escultor, inspirado nel, no seu traballo, pobre, el, é unha persona moito máis luminosa que este Pablo meu. Tamén entrará en contacto con un par de axentes locais, por dicilo así, son un grupo de adolescentes motorizados que habitan o lugar entre casas en ruínas, as súas actividades máis ou menos delictivas, e un vixiante de camping, un vixiante de camping nunha tempada que aínda non está, aínda está por chegar, non, a tempada de campistas. É unha zona, se vedes, está o Grove detrás destas marismas, aí está o Grove, está Sanxenxo polo outro lado, está a Lanzada, non? Toda esa zona como hiperturistizada, pero todo isto queda como de costas, non? É unha zona moito máis rural, por dicilo así, ou moito máis urbana. Esta é a fábrica que queda como en construcción, non? Entra en contacto con este vixiante de camping que de alguna maneira é unha figura máis ou menos evocadora ou inspiradora, pero tamén que o pode levar a certos territorios máis escuros, non? Un pouco tamén inspirada nos relatos, na propia figura de Roberto Bolaño, o escritor, tamén vixiante de camping en Lugo durante algún tempo, noutras partes de España tamén. Estas dúas conexións son as que o levan hacia unha nova, de alguna maneira, unha nova búsqueda íntima, non? O sea, a través do contacto con eles. Estas son as marismas, todas as zonas de marismas que me interesan un pouco sacar a película de aí, non? Dese molde. Estos son os campings, un dos campings que máis me interesaban, non teño máis localizacións por aquí. Vale, bueno, non sei como vamos de... Vamos ben, vamos ben. Vale. Zona de veraneo, fora de tempada, non? Todo isto interesa as chimineas, as fábricas en ruinas, de alguna maneira isto xa estaba tamén en las sí, altas claro, presiones. Las altas presiones, sí, son claro, vicios, estaba pensando vellos vicios. E logo a película, de alguna maneira ten unha estrutura moi forte, que eso é algo que me interesaba, non? Está a figura de Pablo, pero tamén estará a figura de Andrea, que é unha amiga, ex amante, o sea, a persoa máis cercana a él, de alguna maneira, que ven na súa busca nun punto no que el empeza a non dar sinais, nin amigos nin familiares, non? En ese encontro, o sea, a película irá evolucionando con eles dous. Aquí tedes algunhas imaxes dos campings que, a ver se chego, que tamén é bastante interesante. De feito, hai un paralelismo bonito visualmente entre as obras cando nos talleres de cerámica, despois de dar clases, as envolven todas en plásticos, non? Para que non sequen, Sí. É bonito ver as caravanas e as casas igual, non? Hai Sí. certas ideas. É unha película, sí, que ten ese viaxe á noite, pero tampouco creo que sexa necesariamente oscura, aínda que o lugar que investiga é de certa oscuridade, non? Que máis? E tú en que esto vas a producir ti ou en que fase estás <laughs> Es un con esto? tema. Non. A ver, eu tamén tive unha axuda destas de Agadic, de talento este ano, por sorte, porque era a terceira vez que me presentaba, xa dicía, xa nunca máis, e saiu. Estou eu tratando de tirar do carro, pero por sorte tamén dende este ano estamos con Mírame Mira, con Andrea Vázquez, productora de... Está por aquí Andrea. Está por aí. Por Ah, aí, ¿no? aí sí, mira. Ah, sí, hola Andrea. Hola Andrea. E está por aquí Pablo Barreiro tamén igual. Pablo non viu. Ah, Unha onte pena. estaba, verdad? Pablo Estaba non onte, viu, sí. sí. Estaba onte, pensei que estaba por aí hoxe tamén. Pablo, tedes que coñecer o traballo de Pablo, que é moi interesante. Sí. Bueno, de feito, podo mostrarvos a Pablo e o traballo de Pablo. Así tedes unha imaxe que poñer, ui, na cabeza para imaxinar a este home. <laughs> Pois sí, estamos con Andrea e con Analía tirando do carro un pouco da produción que aínda está nun estado moi latente, a ver se este ano conseguimos arrancar a peli, porque, bueno, dende anterior xa pasaron dende a rodaxe 6 anos, bueno, levantar filmes é algo bastante delicado. Sí, levantar filmes en época COVID non che digo. Sí, pero, bueno, en realidad eu estive moito tempo parado sen saber moi ben que quería facer sabía que quería facer películas, pero non dende onde quería facelas, quizáis eso o que teño que resolver aínda, non? Aínda está aí, aínda estamos dando pasiños, o sea, máis que outra cosa. Este é o traballo de Pablo. Sí. Que tanto as libretas, que tamén me interesan moito, como as súas cerámicas. Uh -huh. Moi inspiradoras. Sí. Bueno, pois agradecerlle a Ángel Santos que nos bueno, estuvo por aí xa tamén algún proxecto elexido, non? Nalgún laboratorio por aí, sí, nalgún festival. Sí, participei nun par de labs destes de Márgenes e outro de Navicine, no festival de, bueno, de desenvolvemento do proxecto, pero en realidade estuve empezando, cada vez eu tamén estuve un pouco máis de retirada como personaxe, o sea, pensando que ás veces falar de máis xa non sei ata que punto é bo. O sea, estou pensando que ás veces está ben calar algunhas cousas e gardalas. Estas son inspiracións para o Pablo. Ajá. Bueno, entonces agradézoche doblemente que estés aquí, quero dicir, si estabas pensando no, si estabas pensando xa replegar e viñeches, pois agradézoche moito que estiveras. Entonces, bueno, quero darlle as gracias a... Bueno, aplauso para Ángel Santos. Gracias. Gracias. E nada, quero darlle tamén un aplauso a Manane, a Rubén Coca. Estás por aí, Hugo Amoedo? Hugo Amoedo, Ángel Filgueira, Anxos Fazáns, pois moitas gracias. Agora, por favor, saíde escalonadamente, primeiro das filas de atrás e despois pouco a pouco saindo. Grazas. Ás 4:30, quen veña Fillos de Cans, pois vémonos aquí no mismo sitio.